Boas noites. Damos comezo a sesión ordinaria plenario hoxe día 22 de marzo ás 8:30 do serán. No outro día, a primeira punto é a aprobación das actas de sesións anteriores, acta ordinaria 1/19 do 25 de xaneiro e acta extraordinaria 2/19 do 6 de febreiro. Señor Lucho. Boas noites, gran importancia deste pleno, como a todos. Van a bater un récord histórico. Chegar a todos os plenos sin nada que facer, nada máis que aprobar actas. E xa saben o que opino das actas, verdad que xa saben o que opino das actas? Non vamos a votar. Señor Vejeras. Boas noites a todos. Procedemos, por tanto, a votación. Unha cousa me gustaría decir, excusamos a asistencia de Patricia Val por un viaxe programado. Procedemos, por tanto, a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstención. Votos a favor? Todos. Ai, sí. Sí. Non vamos a cambiar o criterio agora, non? Segundo punto do orden do día, dar conta dos escritos presentados por grupos municipales socialistas o 15 de marzo, registro será de entrada número 914, grupo municipal Tega do 18 de marzo, registro será do 36, 15 de marzo, e grupo municipal Popular do 18 de marzo, registro será do 41, tamén o 18 de marzo, en donde se designan representantes das comisións informativas permanentes. Presentas os tres escritos en donde, dado que a raíz do pleno anterior en donde houve unha redistribución do número de membros que conformaban as comisións, como dixéramos, quedaban as 4 comisións que se mantiñan, pero agora nas ditas comisións pois o grupo socialista ten unha representación de 3 representantes de 3 membros, o Terra Galega de 2, o Partido Popular ten a representación tamén de 3 membros. El grupo de novos escritos está representado por o señor Amejeras. ¿Algo que decir, señor Lucha? En primeiro lugar, darlle conta de que vostede fai os plenos cando non podemos asistir, vale? Despois pon no artículo periodístico de que Uxa non asiste, Uxa asiste sempre. O que vostede fai é ponos cando nós non podemos asistir. Vulnera os dereitos da oposición. A representación agora son 3, 2, non? É 1. 1 é 1. Non respecta a proporcionalidade, nin respecta ao tercio dos membros da corporación. A ver, non son comisións. Se estamos todos comisionados, se estamos 3 de cada grupo, xa non fai falta comisión, nós temos 5, xa vamos os 5. Como moito, son 5. Un tercio. Nas comisións, como moito, son 5. É máis fácil que eso, en vez de darnos un máis a nós e coller un máis ustedes, o que teñen que facer é sacarse un ustedes. E manteñen a proporcionalidade, porque ese voto só pasa ao Partido Popular. Usted non vai pasar nas próximas ao Partido Popular, non anunciou. Por lo tanto, se queremos manter a proporcionalidade e que todos estemos representados para manter a mesma proporción que tiñamos, ustedes se sacan un, quedan con un e acabou o bueno. Nos quedamos con 2, que temos 400 votos máis que ustedes, e se aceptábamos estar con un menos, porque para manter a proporción, vale? E desa maneira as comisións siguen como seguían, con 5 componentes. Nós non temos culpa de que haxa tránsfugas e que queiran ter millores dereitos económicos que dos que tiñan. Porque é que agora a señora Meijeras, contrariamente ao que di a lei, si se le beneficiaba. Porque hai que facer dúas cousas. Respetar a proporcionalidade, que non se respeta. Ou se se respeta, respétase infringindo o número máximo da comisión, porque nos dan un máis a nós e outro máis para ustedes, todo perfecto. Cobramos un máis de cada grupo político. Vostede cree que estamos aquí para cobrar un máis? Non é iso o que temos que facer. O
señora Moixeras, hai que darle entrada, sí, hai que darle entrada, pero non pode ter millores dereitos económicos, o día lei. Por lo tanto, non podría cobrar esas comisións. Agora está representado en todas e cobran todas. Esa é a cuestión. A lei non ampara as tránsfugas. Que queren que lle digan? Xéntalle mal. O transfugismo está mal visto en todos os lados. Con máis palabras, señor. No, con máis palabras non. O que fai vostede cando abandona un grupo municipal, se usted quere constituir un grupo municipal e non ten, pásase a grupo mixto. Usted cando constituimos a corporación, sale usted solo, non constituye grupo. Non hai un grupo de chisco. Usted é unha rara ave e se ten que facer un grupo de chisco. E como lle chaman a iso? Non escrito. É dicir, podían de chamar proscrito, que viña a ser o mismo. Por qué? Porque se non é grupo mixto. Vale? E non é grupo mixto. É proscrito. Porque vostede cambiou 3 veces nesta legislatura de chaqueta. Este non nos expulsaron do Terra Galega. Non se cambia porque os expulsaron. Non nos expulsaron do Terra Galega. Non foi o que dixo. Que lle obrigaban a irse. Si obrigaban a ir, que lle expulsaron. É dicir, estaban nun grupo, o expulsan e pasa a ser proscrito. Iso que lle había que chamar proscrito, non escrito, non, proscrito. Pero proscrito por todos. Só votaran do Partido Popular. Agora parece ser que teñen bastante necesidade, vamos a coller. Pero proscrito tamén do Partido Popular, ou é que vamos a negar? Proscrito. Sí, tamén. Significa... E por culpa deso, resulta que a un ter unha ventaja que non lle corresponde, unha ventaja económica. Vale? Iso é o que pasa, non estamos a favor. E nos nombramos os representantes porque os temos que nombrar, pero isto non respeta as leyes, sí. Entende? Non respeta. Bueno, señor Uche, usted está, como siempre, bueno, buenas noches a todos. Está, como siempre, la verdad absoluta de todo, con toda a razón do mundo, es decir, que me expulsaron, que non sei qué, non sei canto, es decir, o que usted diga. Si éticamente tamén é correcto marchar e abandonar o grupo de Recabeira, pasar ao grupo non escrito, non pedí ni millóns económicos, ni porque usted era un escrito, non por ideia. Está o vendo. Usted está a cero, señor Puxa. Está a cero, acaso? Está a ceros. É o que está dicindo usted, agora? Proscrito. Non sería proscrito, é dicir, eu podo ter as miñas diferencias. Con Terra Galega, podo ter as miñas diferencias. Que a Dirección Nacional? Tamén. Estou a ter a liberdade, sempre me debo ter a liberdade para poder facer o que mellor creía para o Concello de Santa Comba. Punto e pelota, ya está. E agora chegado o momento, si hai unha intencionalidade de unificar o centro de Santa Comba, que a día de hoxe usted está asegurando ao 100%, a día de hoxe que o sepa, hai moito dito e nada escrito. Por tanto, teña usted a ver comer esas palabras que digo. Tamén diven unha cousa máis, procure arreglar os problemas da súa casa con os da casa de frente tan arreglados. Iso é o que ten que fazer usted. Non teño moito máis nada que dicir ao respecto. Aguantamos dicir, os outros días non veo, pois non é problema, se ten que traballar, tamén temos que traballar os outros, mas os que digo. E para iso temos disposición, e permítenos facer. Ou non é así, non é así logo. Non nos ampara a Constitución ou os nosos dereitos. Ese é o problema, ese non é o problema noso. Vale? Entón, antes de arreglar a casa de frente, arregla a súa, que ten a boa de facer. Nada máis. Quero un segundo turno, por supuesto. Me fixo unhas preguntas e quero contestarlas. Temos de preguntas. Sí, mire, señora Benqueiras,
non sei se está cego, quero dicir, na mesma palabra, na mesma frase, chisco e ética, é unha contradición dos técnicos. Non sei que tipo de ética ten usted. Xa le digo, é contradictorio nos técnicos. Eu amenudo-me como as miñas palabras, sabe o que sucede? Son unha dieta bastante equilibrada. Porque digo que debo de decir. Eu non me limito a darlle consellos a usted, eu o que estou dicindo é cal é o seu comportamento. Vostede dixo que o expulsaron do partido, ou que lle recomendara marcharse, ou como teña ben. Vostede fixo un escrito pedindo pasar non escritos, ou a proscritos, e diría eu. Eso é invención miña, vale? Eso é obra miña, vale? Eso poño eu añado eu, vale? Califico-o así, e califico-o así por seu comportamento político. Nunha mesma legislatura ten que facerse un novo grupo, o grupo do proscrito, porque senón vostede sería grupo misto. Se non desde o momento inicial non quere formar parte de ningún grupo, pois pasa a ser un grupo misto, vale? Non é esa situación, esta situación é anómala, non se suele dar nas corporacións, sino nos ámbitos do eu. Por iso non está regulado na lei de bases de régimen local e non se suele dar porque son situacións de transfugismo. Vostede comprenderá que a lei non lle permite pasarse directamente ao Partido Popular e por iso ten que pasar a proscrito. Abandona o seu grupo e pasa a un. E ese grupo é un dos proscritos. Vale? Por lo tanto, se te digo, non lle dé consellos a nadie, na nosa casa está todo ben arreglado, se lo digo. Se vostede quere dar consellos aos demás, primeiro ten que ter usted autoridade moral, e non a ten. Eu admito consellos de todo o mundo, pero non de personas como vostede, porque entonces xa sei o que pasaría. Vale, somos moi incompatibles. A Dios gracias, para iso estamos aquí en bandos diferentes. Vale? Usted xa se está calificando a sí mismo con ese tipo de comportamento. Podía ter unha decencia de abandonar a política, honestamente. É máis, agora parece ser que está insinuando que non vai a ir nas listas do Partido Popular. Non me extraña. Despois do que dixo, sería unha contradición. É dicir, se usted se ten que comer as súas palabras, non sería unha dieta equilibrada. Porque vostede foi o que ten que comer as palabras, non? Todo o que dixo e a hora de unificar e todas esas cousas quedan reflejadas nese artículo do Correo Gallego. Primeiro ofreciuse a Ciudadanos, que vostede legitimamente pode ofrecer a quen queira. Está no artículo, non son as miñas palabras. Non, eu en todo caso non me como esas palabras porque non son da miña autoría. Xa estou dicindo a fuente, non é da miña autoría. Vale? Se fora da miña autoría, podría comerme esas palabras e podría decir que non é unha dieta equilibrada. Non digo que por eso. Vale? Estou citando a fuente. Según parece estar publicado nese artículo, vostede primeiro se ofreciu a Ciudadanos informouse de quen era vostede e decidiu que non era unha persona digna de representar as súas siglas. Vale? Ese é o que digo o artículo. Depois de cousas así, vostede debería marchar para casa e ter un mínimo de dignidade política. Pero, bueno, eu non lle dou ese consello, porque vostede non vai a querer consellos meus e eu tampouco lle dou. Eu digo-lle que para dar algún tipo, ter algún tipo de autoridade, hai que predicar co exemplo. Vale? E nós sempre fomos coherentes, e sempre predicamos co exemplo. E o que dixemos, o fixemos sempre. Moitas gracias, señor. Sí, non se poña nervioso, xa sei, xa terminei. Bueno, no, tranquilo. Gracias. Mire, señores, proscrito el día de aquella persona que ha sido expulsado de su patria, de su ambiente, especialmente por causa... Só falta que poña foto. Sí, Sí. non sabía tal. Só falta que poña foto. Arreglos o problema da súa casa. Xa te digo. Vale. Que é importante arreglar o seu problema. Sí, non ir de dilo, ningún problema. ni mucho menos. Mira, normalmente, decir, que define a un grupo, define desde Madrid. Hoy sí, mañana no, pasado sí, pasado también. Y lo que me importa, a mí escúcheme usted a mí. A usted vai a perder a municipal. Escúcheme usted a mí.
A mí parece ser que dixo o outro día, dixo, por mellor que vostede, por motivos seus, ahora a usted deixou non falar, verdad? Deixou falar. Deixou falar. Eu tamén. Non interrumpa. por motivos variopintos de ideología que usted define o seu grupo, é esa. Hoy sí, mañana no. Perdón, E yo, o meu grupo. Señor Lucha, primera llamada al orden. Señor Lucha, primera llamada al orden. No, favor usted. Primera llamada. Él no interrumpió usted. Sí. No interrumpió. Como que non? Bueno. Si estaba falando eu e incluso Sí, pero tenemos que llegar a veces. Señor Lucha, por favor. Cando usted falaba, sí que interrumpiu. Pois entonces non lle chamou a atención, verdad? Sí, pero tampouco lle chamei a usted. Tampouco lle chamei a atención a usted no primer momento que usted falou. Deixei intervir un par de veces. A tercera fica lle chamei a atención, vale? Usted chama candidata. No. Aquí somos todos iguales. Iguales non. Bueno, xa sabemos que usted é superior. Eso xa demuestra. Queda grabado. Señora Meijeras, ten o seu turno de palabra. gracias, señora José. Mire, como ben define o grupo político que usted representa, os pactamos con Ciudadanos, mañá pasamos a pactar con Podemos e pasamos con Esquerra e con independentistas. Eso non pasa nada aquí. É todo viable, todo é fácil, e todo o resto facemos todo merda. Ustedes non, ustedes son os tipos aquí. É un digo, hombre. Eu non. Bueno, Señor Lucha, por favor. pero é un problema serio. Señor Lucha, no se deja usted. Señor Lucha, segunda llamada al orden, la tercera expulsión. Segunda llamada al orden, que a tercera tengo obligación de expulsión. Que merece expulsión. Pues vaya acusando, sí. Vale. Usted cree que igual se la gana, como usted piensa, ¿eh? Sí, hombre. Si a quiere ganar, siga así, hombre. Siga así si quiere ganar, ¿vale? Que siga así si quiere ganar, hombre. Pero vamos a ver, hombre. No tengo ningún problema. ¿Qué pasa? ¿Que le damos tu tiempo sin interrumpir aquí nos prende? Usted ten ganas de votar mesa. Pero por favor. Ten ganas de votar mesa. Si usted se lo busca así, ¿eh? Va a ser eso, ¿no? Vale, usted sabe que se lo busca, ¿eh? Sí. Yo creo que esa está bien, ¿eh? ¿O es que quiere que se expulse ahora? A mí me da igual. ¿Sabe eso? Porque A mí me da igual. Os vecinos de Santa Coma se saben los que imposan. Usted no me quiere Señora quitar a mí. Meijeras, por favor, continúe. Cae esa boca, ¿vale? Volvo a decir que aquí todo va éticamente correcto. Que partamos con Ciudadanos, despois non chega ese acordo, non hai un acordo con Podemos, pasamos ao seguinte paso, vamos a todos lá, con tal de joder. É dicir, é o que ustedes fan, eu estou dicindo aquí, estou en Carrera, sí. Estou a negociar, votamos un intento de unificación do centro de Santa Coma para poder ir de paz deste goberno todos juntos. Sí. Usted que pasa? Que o resto non poden opinar e poden facer? Ou solamente é o que di usted? Usted que é un catedrático de ética pública? Ou de ética política? A primeira cosa terá que respetar a súa xente, cosa que non fai tampouco comigo. Entón, isto que ven a dicir, vamos aquí a dar clases de moralidade, de ética, de compostura e de saber estar. Eu sei que usted perfectamente demostrou que era cando estuvo gobernando. Era un dictador. Dictador. Usted lo hacía en su imagen y semejanza. E o resto que non facía caso estaba jodido. Ese é o que usted non quere entender tampouco, verdad? Pero bueno, é un problema. Despois vamos por outro lado, a xente pasa do PSOE a Terra Galega e a Terra Galega ao PP, non pasa nada. Porque non pasou nada. Outros que ven do PP en Arteixo, pasan a Terra Galega e a Terra Galega ao PSOE e non pasa nada. Eu aquí debo ser un verdadeiro animal ou unha escoria. Claro que ten que ser o mismo que o outro día, Estefanía, da mesma forma, teria que defender igual que o todo. Pero porque o falo do outro lado ten que facer... Señora Estefanía, por favor. Porque o falo... Señora Usted pode facer o que usted quiera e que crea necesario facer. Señora Carrero. Creo que fago o que creo que teño que facer. Punto e pelota. Que ustedes estean de acordo si ou non é un problema seu, non é un problema seu. Ou eu vou dicir algo das decisións que usted toma. Non teño por qué. Nin teño que desprestigiar, nin criticar nada. Faltaría máis. Ou cada un é libre de poder decidir por sí mismo.
Non é libre de facer eso. Non temos dereito a equivocarnos. Non temos dereito. Estamos sempre en posesión de verdade absoluta. Porque parece ser que aquí as collas son eu. Non son aquí o apestado. Que pasa? Que lle fago daño por manter negociacións co Partido Popular, señor Lucha? Fagolle daño? Non, parece ser que sí. A mí non me molesta. Si non lle molesta... Hombre, non se lle molesta, coño. Parece ser que sí lle molesta e si lle pica. Que va. Que va. Pero usted, como sempre, está desorrado. Vai por encima do mundo e das persoas. Usted é un divo e un divino. Digo-lhe de verdade. Porque está por encima de todos. Entón, aquí o resto debemos ser uns normales todos, porque eu non sei que pintamos aquí, debemos escolher, levantarnos a marchar todos, e deixar usted aí. Para que dirija, parta e comparta. Porque, amigo, aquí saben mal, é dicir, agora usted pon un boca dos demais, bueno, vale, o que usted diga, señor Lucha. O que usted diga, porque xa virá o momento, é dicir, xa virá o momento de comer as palabras e decir algo máis só. Pero claro, unha risa sardónica, entende? Eso define moito dunha persona tamén. Me explico? Nada máis. Muchas gracias. Pasamos... Si me permite un turno de réplica, No hai turno de réplica. bueno, non se preocupe. Pasamos ao turno de moción, sempre non se presentou ninguna moción con 48 horas anteriores a celebración do pleno. Por tanto, pasamos a dar conta do decreto de alcaldía 54 de 2019 do 14 de xaneiro ata o 254 do 2019 do 8 de marzo, aos inclusives. Así como as actas da Xunta de Goberno Local ordinarias a 2/2019 do 25 de xaneiro e a 3/2019 do 11 de febreiro. Señor Lucha, temos o turno de palabra. Sí, mire, só puntualizar unha cousa, señora Presidenta. Parece ser que vostede non actúa ecuánimemente, porque dixo palabras tan finas como a joder e cousas así, non lle dixo nada. Parece ser que usted ten uns oídos sensibles cando venen de outras fuentes. Esa fuente parece que non lle molesta. Vale, eu só lle diría, señora Migueles, que utiliza un lenguaje un poquinho menos expeditivo. Non sei se usted é centro dereito ou non é, iso é asunto seu, porque usted sí que non sabe que é. Tamén lle quero decir que se a vostede lle queda pequena a política municipal, e este é un debate de política municipal, e a señora alcaldesa que non sabe as súas funcións, porque isto é un debate de política municipal e que vostede quere debatir en altos foros, que ten que ir ao Parlamento. E se vostede tamén ten esa competencia universal e o que quere debatir é do que fixo o seu partido en Arteixo, pois vai a Arteixo, que é onde é competente. Vale? A debatir os temas de Arteixo está Arteixo. Vale? Se en Arteixo o Terra Galega se fusiona co PSOE, é o seu problema, o seu, o de Arteixo. Pero non é o problema do Concello de Santa Coma. E aquí estamos a arreglar o problema dos veciños e do Concello de Santa Coma. Aunque a alcaldesa, cando lle dá a gana, me chama a mí a orden do día, a vostede non lle chama. Eso é claro. Pois aproveite para decirnos, porque non, porque eu sei que ahora mismo precisamente non caso por eso o orden do día. Fíjese, o orden do día, sí, pois ten razón, mire, porque mira, non, escúlteme ahora. Pero usted fala cando paro eu. Vale, pois entón estou dirigindo a usted para que simplemente se diga o día para que le chame atención, porque parece que le chame atención. Pois se o toma en conta, ahora por favor, sí, volvo ao orden do día, limítese aos decretos. A ver, non teño turno de palabra, non. Sempre cando se limite a falar do mismo decretos que o punto que estamos ahora. Pois é que vou falar dos decretos, xa lle digo, pero para falar dos decretos, se usted non chama a orden do día, que me parece moi correcto. Al punto de orden del día que son os decretos en este momento que son os decretos. Pero vou a poder falar un. No, hai que tener que explicar porque parece que non entende, simplemente. Ahora mismo, pero sempre cando vayamos a discutir os decretos que non me estamos nunha censura, vou a poder falar. Sí, que me interrompo. No, isto non é censura, isto é un pleno en pois se é un pleno, se é un pleno, fai o favor de comportarse como un. No, fai o favor de comportarse como un pleno, non como na súa casa unha taberna. Vale, eso usted que igual as frecuenta, ¿no? No, eu non sei, pero agora usted xa ten o despacho oficial de tabernas e xa se convertiu ese ambiente. Vale, eu que lle digo é que... Non sei se fai ou non fai, usted saberá. Sí. Pero non pensa que son todos os outros. Vale. Así que, por favor, cíñase aos decretos. Pois é o que me vou a definir se usted quere que fale. Se non quere que fale, xa sobramos todos ahora mismo, na corporación. a partir das 22:00 falan dos decretos, por favor.
Sí, xa vou falar, pero xa que vou decir, cando vostede teña ben, denomita, que? Si é necesario, claro que vou interrumpir. Pois Eso dirijo eu. sí, xa eu vou decir. Leva media hora interrompindo. Cando eu podo expresar, despois vostede fala o que queira. Si usted se ciña a orden do día, non teño por que Non, interrumpir. pues Tan ninguna fácil orden do como día. eso. Bueno, mire, estou dicindo que para que eu me ciña a orden do día. Estou de acordo que me chama a orden. Nese punto. Claro, vostede tiña que chamar ao compañero no punto de que non se ciñou a orden do día e eu non teria que facer esta interpelación. Entende? A consecuencia de que usted non me chamou a orden, eu teño que facer esta interpelación. Se non, eu non tiña que falar nada disso. Usted ten un problema. Entonces temos un problema, porque vostede non me ha atractivo a él, porque eu non teño que falar do que él falou, se non falara. Usted ten que facer simpático. Non, eu veño a dicir que iso é o que a mí non nos pasa. fixamos a de outro. É o que pasa. Se vostede lle prohibira falar de cousas que non veñen no orden do día, non falaba isto. Por tanto, non me teña que a amonestar. ausencia nos plenos está Claro. en facultades. Non, que sí, as facultades tenense vostede todas. Tranquilo que hai unha cousa que lle chaman a soberbia. E a soberbia xa se premia. Terá su premio, non se preocupe. Non hai máis que dicir deste tema. Vamos a falar de los decretos. E se vostede lle chamara a atención ao compañero, pois non falaría nada. E vostede non me chamaría a atención. Sabe como funciona agora o pleno? Non permitindo nin interpelacións personales, nin permitindo que o compañero fale do que lle dé a gana. Porque se non me teño que decir algo, non me dou un turno de réplica e teño que decir algo a usted. Vale? E acabou o tema. Vamos a falar dos decretos e vai a falar do compañero. Ben que fácil é. En lugar disso que estuvo me interrompindo, a ver se había motivos para expulsarme. Se o que quere é celebrar os plenos a porta cerrada. Xa lle quedan poucas. Xa non procede, porque era o último pleno ordinario. En o último pleno ordinario, o mínimo que tiña que ter é un pouco de respeto porque se vai a ir. A maioría, moitos de nós, é para algúns, espero non volvemos a ver nunca máis, porque foi unha lacra para este pueblo. Pero vamos a ver. Vale, entonces, podíamos ter as cousas normales, porque era o último pleno. No, tranquilo que ese último pleno es el Ordinario. Pero eso... Ordinario. No, eso es su decisión. Ordinario, eso no sí. era su decisión. Non é a miña decisión, non, si siquiera que eu debo Claro que ordinario, no non hacía porque falta. é Por favor, señor Camaño, extraordinario. por favor, señor Camaño, por favor. Vas a que vai usted a los decretos. Pues Sí. tenemos los decretos. Boas noites a todos. Decreto 56 e o 14 do 1. Reserva para persoas con discapacidade. É dicir, vostede, aquí está a vendo de preguntas, que son avanzados. Están entrando do golpe. Vostedes desestimaron unha reclamación que presentou o meu compañero a OPE, a oferta pública de emprego do Concello. Desestimaron porque faltaba por reservar o 60% de empleos para personas con discapacidade. Entón, desestimaron ustedes. Claro, por aquello de non decir que non quixeron ver, desestimaron ustedes, como me presentó o compañero. Pero, aí que despois, o 14 de xaneiro, pois publican ustedes un decreto en donde se pagan a reserva. E isto acabas publicando no boletín oficial. Ben, Eso se chama prevaricar. Unha resolución justas as variantes. non sei se estarían así, igual non sabía. Si modifican a oferta Igual non e sabía. desestiman ao mesmo tempo, se llama Pero prevaricar. ¿quién interviene? ¿Usted o Camaño? Por Aclárese. puntualizar. Porque Segunda cuestión. una clase de ética y otra de la Segunda cuestión. O decreto 65 de 18 do 1. Aprobar pago sanción. Relación facturas, número 1, 1.480 euros. O Concello paga multas. Multa de tráfico, 100 euros. Multa de tráfico, 750. E multa a xunta, 650. Entón, un vehículo pois ten unha matrícula e o outro ten outra matrícula. Mira, outra vez unha persoa multinacional, e viaxei bastante por toda España, na vida me pagaron unha multa. As multas eran cousa mínima. E parece sempre que o Concello paga multas. O Concello non é un software, o Concello é un ente abstracto. Ten que ir unha persona conducindo. A ver se nos pode decir en que circunstancias
importante se produce esta cuestión é porque se te paga unha multa de 750, se me parece a mundo, de 750 euros. Unha multa grande. A ver se non lo pode explicar. O decreto 65 do 19. No decreto 87 do 29 de xaneiro levanta vostede o reparo de facturas, aquí o interventor de que está mal pagado, vostede di que está mal pagado. Entón, hai varias cuestións, hai aquí VV Xestión, que é a empresa de actividades deportivas, 2.950, sin contrato, están sin contrato, sigue tendo a empresa de mantenimento da EDA, da Estación Dobradora de Xande tamén, estos euros, tamén sin contrato. Combustible, 5.475 euros. Congreso Salleiro, comida nadar, 1.650. Si sí, sona. Ben, vostede levanta reparo para esa factura. No decreto 88 do 29 de xaneiro tamén, suspensión de licencia. Sí, suspensión de obras, ingresou pola traída de auga porque unha veciña puso un contencioso administrativo volume porque non se tiña que estar facendo unha obra pois ali na contorna de un concello que é ali pois en San Xoán de Grisol. Aquela o tema da auga que viñamos o pleno pasado a resolver unha reclamación tamén dos orzamentos precisamente por unha reclamación que puso un veciño de Grisol. Ben, pois hai unha causa máis para a anomalía desta traída de auga. No 96, no decreto 96 de 31 de xaneiro tamén levanta reparo, as nóminas de xaneiro, nóminas de xaneiro son 221.813, hai un pago de productividade de 1.020 euros, o interventor pois di que non son correctas, vostede levanta reparo, paga. Despois tamén aproba a relación de facturas, a relación de facturas número 3, no decreto 104, de 48.000 euros. Aquí xa estamos vendo, unha cousa que me chama a atención. Hai unhas facturas de Hormigón Santa Coma, 3.000 e pico, 7.000 e pico, camiños municipales Castro, Freixeiro, en fin, as súas cousas, non? De última hora de legislatura. Pero tamén hai unha cousa que me chama a atención poderosamente, a verdade, e xa eu comentei noutra ocasión. Estamos pagando vía Aqua Pásaros a factura do cano da auga, dos edificios públicos, non? Entón, aquí hai demasiadas, non? Pero 8 e pico de euros, 79, 25, 1.397 no barril, 80 na perdería. En fin, hai unha serie de facturas. Eu pregunto, según vostede, nos orzamentos, a auga, si a xestionáramos desde o propio Concello, teríamos uns ingresos de 300.000 euros, 98.000 concretamente. Di usted que diríamos, non? Entón, se nós tiveramos esos ingresos, e co personal que xa temos, xa estamos pagando, casi forraríamos todos ese dinero. Entón, quero dicir que a empresa tengamos beneficios. A empresa da auga que está sin contrato, que está máis ou menos. A empresa ya está sin contrato. Entón, que houve fai cos beneficios dese dinero? Os vecinos solo pagan, ou pagamos, neste caso non, pero os vecinos pagan solo pagan para que a empresa teña beneficios. Porque que o saiba, a empresa non revirte esos beneficios na reparación das infraestructuras, que son as infraestructuras totalmente obsoletas. Entón, aquí parece que a empresa só está para recoller beneficios. E encima nós pagamos o cano. Pois sí que temos un trato con esa empresa de cuidado. Eles só recollemos beneficios, o cano se le pagamos nós, eso é eso se le pagamos nós, eles que se dedican a agarrar os cartos, se le pagamos nós.
paso ese documento, a ver se nos explica logo que fui desa empresa, desa auditoría que ten vostede, que aquí acabamos de pagar tamén no ano pasado, 20.000 euros, acabamos de facer un reconocimiento extrajudicial de crédito de 20.500 euros, para pagar a factura da auditoría desta empresa que iba a facer pois, en torno ao ciclo integral da auto, é dicir, desde captacións hasta depuración. A ver si ten un momento e nos di, a grosso modo, en que consiste ese expediente, en que conclusión sacou, porque levamos un ano esperando. Ben, isto era o tema do cargo. O decreto 130, relación de facturas de 8.000 e pico tamén, gastos, concurso raza frisona, do 4 do 1, do 14 do 1, 15 do 1, e tamén temos outra vez complexo xareiro, 500 euros comida, o día 22 do 12, a conselleiros delegados. Conselleiros delegados. Non sei, o 22 do 12, se me pode aclarar, en unha comida por 500 euros, no... 500 euros, que son 500 euros. Sí, sí. Pasteles 300. Pasteles 300, efectivamente. A ver, se nos pode explicar, eu non sei a que corresponde, igual penso que pero son un pouco raro. Que xa me vai sonando menos raro o nombre do congreso. Sí. E de carpas tamén. E de carpas tamén. Sí, sí. Pois sí. Mire, no 131 do 8 do 2 están a lista de admitidos para unha praza de auxiliar administrativo, onde hai 6 persoas que se presentan, e admítense todos, e, curiosamente, bueno, o que fan aquí é unha oposición. A oposición son 20 preguntas tipo test, en que teníamos unha cosecita en cada casilla, e curiosamente dos seis integrantes só aproba unha persona. Curiosamente, a filla de un ex concertada de aí, que estou moitos anos aquí. É curioso, bueno, pois non hai máis opción. Aproba unha sola, despois non hai concurso, pero non sabía. Bien, seis, que ao final aparecen 5, non é? Xa igual se perdiu polo camino, ou nos presentou, non sei ben o que é, pero a cuestión é que, curiosamente, só aproba. E ese a filla dun ex concelleiro do PP. Moi iso. É curioso, porque é tomando. O 136 do 16 do 2 adxudica vostede un contrato menor a empresa esta que temos nos contratado, 18.081,50 euros. Isto é reordenación do núcleo urbano de Santa Comba. Para mellorar a accesibilidade, mobilidade, calidade urbana, das rúas, tal. Reordenación do tráfico, tal. Sabe de onde son? A estas alturas, 8.000 euros en este proxecto. A pedimos a pagar os vecinos de Santa Comba, e a pagar o PP unha boa parte da súa campaña. Porque este proxecto a esta hora sona totalmente a campaña electoral. Ben, non é a empresa que temos, e digo, díximo, non é a empresa que temos contratada, é outra empresa. Sí, claro, non. 18.000 euros a unha empresa que é unha única empresa, ou sea, vostedes se adxudiquen a dedo, non piden máis presuposto. A esta única empresa, vostedes adxudiquen este asunto e punto, porque eu lo digo. Como é un contrato menor, pois, xa está. Pois se vamos a campaña unha parte os arreos. 148, decreto 148 do 15 do 2. Levanta vostede tamén o reparo de unha relación de facturas de 78.000. E aquí, pois vamos a ver. Bueno, claro, aquí son pelos contratos, os contratos que ten vostede. As empresas que ten vostede contratadas sin contrato, non ten contrato nido. Por exemplo, Pentagrama Lei, 6.000 euros. Prolle con Galicia, que é un mantenimento da edad outra vez, 12.000 euros. Combustible, 5.000 euros. De Xaneiro, combustible de Xaneiro, 5.000 euros. Vostede levanta de pago. O interventor di que non son correctos eses pagos, que vostede levanta de pago. Vostedes, además,
tamén vostede o reparo das nóminas que prefere. Aquí hai un expediente de productividade de 360 euros e as nóminas son 219.000 euros. Tamén levanta vostede o reparo. Outra vez, o 6 do 3, no decreto 231, tamén levanta reparo nunha relación de facturas por 51.000 e pico, sí. E aquí temos Atomo Estudio. Atomo Estudio temos os pensivos, pois a ver se vai ser este, ou este é outro. Non, este é outro. Estes son outros 18.000 euros. Atomo Estudio, que é a empresa que sí temos contratada, pois cobran 18.885 euros por asuntos varios informes. De evolución naval, pavimentación San Cristóbal, vida queimada, memoria valorada de gardería. É dicir, estamos pagando 1.800 e pico mes nesta empresa. Pero claro, despois vamos pagando facturas. No pleno pasado se lle dixo unha tamén de 8.000 euros ou así. Estamos pagando facturas ou maiores, o cal chegaríamos á conclusión de que se esta empresa a contratamos con un contrato menor e agora estamos pagando facturas de 8.000, non sei cuánto, ao final por resulta que non é un contrato menor e que está indebidamente contratado. Non? O decreto 205. E bueno, despois, claro, aquí sí que está o VU de xestión, que o VU de xestión, eu creo que se contrataron outro. Este é un decreto do 6 do 3, que vostedes se contrataron a outra empresa. Non se estean solapando agora mesmo e lle teñen pagado dúas. Porque vostedes sí se contrataron a outra empresa, ou por lo menos é o mismo decreto. Se a descontrataron, se cae outro decreto de conocimiento, pero é o mismo decreto de contratación de outra empresa para actividades deportivas. 3.367 euros. Volvo a estar dentro da maleza, pero é con seguridade. O de ensinadas musicales, o decreto 232 do 6 do 3 aproban ustedes unha relación de facturas son, bueno, cousas da cabalgata de Reis, por exemplo. Teñen un catering 1.760 euros, os caramelos 1.986, cabalgata de Reis. Manuel Andrés Iglesias, que xa me sono o seu nome tamén, 1.210, docencia, Obradoiro Naranja. E seguimos. Depois volveremos a ese asunto. O 238, aquí designan vostedes locais para os actos electorais das eleccións xerais do 28 de abril. Que, pois, designan varios sitios, pero que houve falta, por exemplo, un lugar donde dar os meetings, pois, en San Salvador, actos electorales, en San Salvador, en Mazar, en Miramayor, en Touto, en Arantón, en Augusto, en Santa Salina. Non sei se é que non temos locales públicos ali. Se non son públicos, non sei. Eu do Villamayor está en todo, de Mazar exactamente, non sei. Igual sí, tamén, non sei. Pero, a ver, un motivo, a escola de Mazar, ou sea, para unha escola de Arantón, que eu saiba, estivemos poniendo portas ali, non fai excesivamente tempo. No Augusto gastamos unha cerca, a ver se non vai haber agora un sitio para ter as eleccións como outros anos. A escola de Augusto invertimos un cheio de dinero. En Santa Salina, pois, bueno, non sei. Santa Salina creo que era o local electoral, creo que era nos baixos de Casa de Curas, non recordo máis. Non sei se que allí non temos, non? Pero si o botón para San Salvador, Bazar, de Romero, Montroto, Arantón, Augusto e Santa Salina. Non sei se é un erro ou se ten explicación. E nada máis, hasta aí. Vamos a ver, hai varios decretos en que se fala de levantar reparos que o interventor considera que hai que facer, reparos que calquer goberno municipal en certo momento se surgen, como tamén na súa legislatura tiñamos moitos dos reparos que se siguen mantendo ahora mismo.
Respecto aos beneficios de que a empresa do contrato da agua teña que o trato, ao menos sei que beneficios tiñan ustedes con Viaco cando ustedes gobernaban, a empresa que estaba en ese momento. Eso sí, moito caso non lle facían porque, de feito, houve unhas obras onde recomendaban que había que facer unha sustitución de tubería, pero ustedes dixeron que non, que total, que a obra que se quixera igual, que por arriba da acera non se... que se quixeran as aceras, que había por abaixo, os vecinos non se enteraban e que se terminara a obra así. O sea, que o trato, en calquer momento, podía ser moi bo, pero que estaba claro que o que lle recomendaban esa xente para a boa gestión do saneamento e abastecimiento de Santa Comba, a ustedes non lle daba igual, porque total, que vai pola terra non se lle ve, o importante é que quede bonita por fora a obra. Total, se rompe despois, ustedes xa non estaban gobernando e vai a dar igual. En comidas de representación, en este concello, pois hai comidas de protocolo, en donde ve un conselleiro, unha comida de protocolo, e justificouse que da forma normal. Un contrato que se fai agora para a reordenación do núcleo urbano, que xa afecta que estaba estudiándose ese contrato, que non se debe presentado hasta ahora, pois aquí non é para presentar ninguna campaña electoral, a non ser que ustedes dixeran este uso, como se veu aquí, como dixo outro día o compañeiro Amejeiras, que a empresa Garibaldi estou traballando aquí durante un ano, pagóse un contrato de 18.000 euros, e que o SEPA non presentou ningún proxecto, ni ningún proxecto, ni ninguna actuación. Este, por lo menos, presentaron un proxecto de mobilidade, de reorganización, pero que se lle encargara fai seu tempo, e que presentou unha obra, pois, en un plazo correspondiente que lle corresponde ao estudio normal. Está usted moi mal informado. Parece mentira que estea aquí e que estea pendiente. Porque a empresa Átomo, estoulle dicindo contestando. Resulta que a empresa Átomo está moi mal informado porque desde o mes de maio ou junio, cando se terminara o contrato no seu día, deixou de pasar mensualidades. Fai moitos meses que non se pagan mensualidades a esta empresa, polo que ahora simplemente se está pagando por os traballos realizados. Pero este é incoherente con este mismo. Vamos a ver, si ahora houve dos facturas que se están pagando os traballos realizados, non son mensualidades, pois é para cobrar unha factura non é traballar gratis. O que pasa que igual usted ten unha interpretación de que unha factura é para unha factura moi diferente. E, sin embargo, non manteño máis que dicir, porque en total é o único que se necesita decir que sin reparos, que sin mala gestión, están todos contestados. Dado que a señora Meijeras non presentou ningún tipo de pregunta, pasamos ao seguinte punto, que sería xa luego se preguntas. Sí, bueno, non sei, non luego tenemos. Pero que usted lle encanta. Sí, solo fastidiaría que usted no tempo para os que se preguntas. No tempo da oposición, usted tamén queda decir o que temos que decir. Vale, por mí. Ou cando me expulsou, porque non Sí, aquí non me vai expulsar, non se preocupe. Non me interesa afuera. Voulle decir... Luego se preguntas. Sí, luego se preguntas. Eu supoño que o Ayuntamiento está para a defensa dos intereses colectivos, non? Isto é, ao mellor aquí, é unha pregunta de perogullo porque supoño que non é así. Bueno, supoño que non é así porque hai aquí, no decreto 107, uns veciños que solicitan o amparo do Concello, que defenda un terreno público. Que fai o Concello ao respecto? Emite un informe dicindo que lle vai preguntar a instancias superiores se ese camiño do Concello de Santa Comba é público ou non é público. Alucinante. Están defendidos de nariz os vecinos, Os vecinos piden a defensa do terreno público. E dicen, non sabemos se somos competentes. O sea, un informe jurídico que dice que non sabe se son competentes o Concello para a defensa do terreno público, porque ni siquiera está en cuestión que sea público. Vale, ni siquiera está en cuestión eso. Bueno, pues non lo tienen. Ten que ir a justicia ordinaria, si queren defenderse. Vale. Eu supoño que o normal, si son comidas protocolarias, é comer, non? A eso foron a comer. Claro, ven o conselleiro e vamos a comer. Se é comida protocolaria, ten que comer. Non? Quer dicir, o normal é facer encherolas. Pero encherolas para vostedes, o que é, se é protocolario, terá que estar representada a corporación. Non vostedes, non é unha comunidade do seu partido, non? Pero bueno, era igual, home. Nós non facíamos eso porque cada un vai comer a súa casa. Sabe? E o conselleiro tamén vai comer a súa casa. E se non bonito a vostedes do seu cursillo, si quer. Pero bueno, sabe eso que se facía tempo xa,
tempos xa, é dicir, en un pasado moi lejano, é a forma de gobernar da outra. Eu, como ruego, digo-lhe que esas vellas formas de facer política xa só quedan no Concello de Santa Comba. Se non sabe, digo-lhe eu. Vostede é da escuela antigua. Está rodeada da escuela antigua, e claro, a escuela antigua facía esas cousas. Dígalle a ese que lle asesora que as cousas xa non se fan así, nin no Concello de Santa Comba, nin en ningún sitio, e que tome nota do que pasa en Trazo, que tome nota si quere. Que el pueblo non le pertenece al alcalde, non é iso que decía Mariano Rajoy, que é el alcalde dos vecinos del alcalde. Non, perdone, non. O pueblo é quen decide, non o alcalde. Vale, que quede ben claro iso. En maio e junio deixaron de pasar de mensualidades. Pa que? Si non só o contrato vai a cobrar o que cobran todo o ano, señores, 18.000 euros. Es que con un contrato non podía pasar os 18.000 euros, un contrato de servicio. Ahora va a cobrar 2 ou 3 durante el año, 18 por 3, oiga, que se pasa do límite de contratación. Usted nos ve a darnos cara de parvos ou cree que o dereito administrativo es para pasárselo por el foro. Usted cree que pasando contratos por debaixo de 18.000 euros que está a salvo? Ah! 15. O IVA da Zoido. Usted cree que casi xa está cumplindo a lei? É que que día todo o mundo pasa facturas por debaixo de 15.000 euros. Pero a fundación de facturas é un delito. É dicir, se vostede xa ten outra factura neste ejercicio, xa ten un problemita, non. 2. Xa sei que vai a facturar en nome de terceros e cuartos. Ou aquí nos chupamos o dedo. E dicía vostede de Garibaldi. Garibaldi estuvo traballando aquí para regularizar os contratos. Cantos regularizaron ustedes en 3 anos, hombre? Ustedes levan 3 anos. Como? Están en eso, sí. Va a ser eso. Pois nos regularizamos 0. E sabe por qué? Porque todo canto se traía aquí no era informado. Que lo sepa. Pero sí se traían os contratos para informar, porque tiña que informar. Non los regularizamos. Un inciso. Non se regularizou un solo, non se retiré. No, pero todo dicindo que ningún. Ustedes se dedicaron a oír, vale. A ver, continúe. Mellor lle iba se dedicara a oír. Pero levan 3 anos. E usted a decir verdades, non barbaridades. No, as verdades digo, claro que as digo. Vostede cando di esas mentiras tan ben adornadas, como que o que vai encerrado non se ve. Vostede, aparte de ser unha puñetera obviedad, que es unha obviedad, vale? Eso es una obviedad. Sí, pero non entra dentro desta categoría. Sí, póñallo aí. Está grabado, sí. Pues claro que sí, una obviedad, sí. Non se preocupe. Pero dirigiéndose a mí como persona, nada. Como persona de que? Vale, continúe. Vostede non sabe. Continúe. Vaya por Dios. É o único que sabe facer, mofarse da Sí, serie. vaya por Dios. Sí, digo eu, vaya por Dios, onde non hai sentido. Non é un adjetivo calificativo de vostede, como persona calificaría outra cousa, pero non deso, porque estou dicíndolle que era unha puñetera obviedad, non que vostede sea unha puñetera. Esa é a diferencia. No, pero se queres facerse ofendida, pois pagas ofendida do que queira. O que demostra que ten moi pouca culturina, porque non lle está calificando a vostede. Pero, xa lle digo, unha puñetera obviedade, porque eso non é certo. E vostedes fraccionaron un contrato para facer eso mismo. E había un contrato, había 2 proxectos de agua, ou Acuafes, ven a ser a mesma empresa, para facer esa sustitución. Pero para facer esa sustitución había que adjudicar todo o contrato, non se pode fraccionar. Vostedes cometeron unha ilegalidade. Vale? E Vigagua non podía por esas tuberías. E vostedes queren decir que fan o que ve os veciños cos ollos. Que fai vostede? Na Rosalía de Castro, bota o alquitrán sin reemplazar. E donde reemplazou naquele cachiño que reemplazou, fundiuse. Iso é o que fan. E di, se lle funden a usted se lle funden as obras. Vai a ver a ponte das Lases. Si se fundiu. Vale, vai a ver se se fundiu. Porque se fixo como se tiña que facer. E é un coste irrisor. Porque se fixo con medios propios do ayuntamiento.
ou subcontratado baixo maquila. Cando esa ponte, se se fai cos medios como fan vostedes, non baixa dos 20.000 euros. Esa é a diferencia de facer as cousas. Vostedes fan todo baixo chequera e baixo intereses ocultos. Que fan vostedes, por exemplo, contratando páginas inteiras de Fitur, cando non van a unha feira, nin Santa Comba se posiciona en ningún sector? Nesas páginas que dispós, claro, fan anuncios dos seus negocios particulares. Nesa mesma página, en vez de página, vai uns anuncios dos seus negocios particulares. Xa non diferencia o Concello do seu negocio particular. Vai na mesma página. Vale? Pois parece que con páginas que costan 1.500 euros, 1.210 euros, cando nós non imos a ninguna feira de Fitur, non vamos a nada, con software de tributación ou de recaudación, cando nós temos todo delegado na Diputación de 4.900 euros e non temos ningún software, só teremos, pero este de momento non o temos, se lo digo eu. O torno non está funcionando. Por lo tanto, xa están falseando hasta isto. Vale? Está cobrado ou a factura que non existe. Alquilando jaimas por 1.300 e carga por 1.400 cando temos o recinto ali con uns columpios de nenos, porque xa me dirán para que queren ali unhas tribunas que ao final sentamos ali 5 personas. Si ten ali 1.500 ou 1.600 plazas de gradas. Pero claro, o equipo de sonido non lle valía, que trouxeron todo eso, que nós temos un equipo de sonido, sí, pero trouxeron todo ese despliegue, tiene todo en el pack, todo gratis. E el generador, o noso non, 900 euros de alquiler de generador. Pero se non temos generador ali, nese recinto, que é o que están usando agora para a feira multisector, ou sí, para a feira da primavera. O sea, que alquilan esto, alquilan lo otro, alquilan lo demás aquí, lo demás allá, contratan ahora a unha empresa de publicidade en plena campaña para facer a publicidade do Concello. Poñen a funcionar a radio municipal de forma irregular, sin ningún tipo de procedimento. Señora secretaria, que lle preguntei a vostede, que afirma de todos os concejales, se lle pediu un informe jurídico e non o evacuou. Iso que non procedía a facer un informe jurídico. Vostede sabrá se procede ou non, pero xa lle digo, a radio está funcionando. Está funcionando sin que aquí decidíramos como se reparten os espacios na radio, quién puede ir, como, que ordenanzas, como se factura, que publicidade se pode facer. Nada. Absolutamente nada. E resulta que nadie vai a saber nada aquí. Pois todo eso, despois, spots de televisión a ver se yo beso aquí, de 1.200 euros, vale? Tubo laranja, el señor concejal de tubos, por 5.000 euros, e que non se cansan de pôr tubos nin para hormigón, nin de facer esas trapalladas que están facendo ahora para ganar unhas eleccións. Non sabe que a Ada Colau se lle prohibiu utilizar os medios públicos para facer campaña? Non sabe que pode ser denunciados na xunta electoral? Pois vostedes non só eso, sino que agora o que é? Os medios municipales están todos a facer campaña. Non só eso. El próximo domingo habrá a Comunidade dos Maiores en plena campaña electoral. E que hai cousas que non se poden facer. E se se fan, perjudican a democracia. E demostran o que son. E como gobernaron e como regiron eso. E como están a facer con este pueblo. Están hundindo na miseria. Da igual por moita publicidade que lle bote. Da igual, porque as formas son as de sempre. Facendo cierres no público, e facendo desde o Concello. Que os separes, desde o Concello. Desde o Concello, os obreros municipales facendo cierres, pondo tubos como sempre, nas entradas, cando hai unha ordenanza municipal que dice que non sei que. Vindo aquí, señora Maifeiras, facendo a súa lei, a lei que a vostede lle daba a gana, que estuve aquí ladrando, porque eu digo así, estuve aquí ladrando, non pleno dicindo que en Vila Maior non sei que había que facer a aquela familia, que había que ponos no potro de tortura e tirar de non sei que e facer de non sei cuantos, cando o Concello perdiu esa sentencia. Que lle dixen eu? Que o Concello ten que facer cumprir a lei sin ningún tipo de miramentos.
Non porque a usted lle caia ben ou lle caia mal, e nós fixemos un procedimento. Se poñan os veciños como se poñan, e había un procedimento. E vostede quería que nos saltáramos o procedimento, e o dixo aquí públicamente, e que xa tiráramos sin facer ningún tipo de procedimento. Xa sabía que a resolución iba a ir nese sentido. Só sabía. Porque nós non concedemos licencias ilegales. E a licencia estaba revisada. Pero se hai un problema como surgiu, fixemos o que tiñamos que facer. Paralizar. Pero non tirar. Se tiráramos, sabe o que pasaría? Quere que yo diga? Ese particular nos pediría daños e perjuicios. Teríamos que pagar desde o Concello unha indemnización e habríamos atropellados os dereitos dunha persona. Por lo tanto, fixemos o que tiñamos que facer. Por moito que vostede reclamou aquí que había que facer máis e que había que facer non sei que, non sei cuánto. É inhabilitación, ou prevaricación, probablemente. Esa é a diferencia. Nós non viñamos aquí, como digo vostede, como dictadores, sino para aplicar a lei para todo o mundo sin mirar quen era. Non sei se o sabe. Vostedes para aplicar a lei en Bustelo tuveron aí dándolle pa diante para atrás e onde lles dá a gana siguen sin solucionar os problemas. Porque só aplican unha cousa, vostedes sí, porque vostedes forman parte do goberno. Aplican o que lles dá a gana e pos seus todo e pos demás nada. Eso só levamos 30 anos dese tipo de política. E ese tipo de política foi o que queimou este pueblo. E hoxe é o que é gracias a iso. Porque podíamos ser o doble. Podíamos facer as cousas ben. O que pasa é que vostedes non quixeron. Non queren que este pueblo progrese. Queren ter secuestrado este pueblo para facer o de sempre. E o de sempre son as vellas formas de facer política. Ese mundo acabou. Esteo sentado aquí ou non este sentado aquí. Ese mundo acabou. Mentres non se metan eso na cabeza, ou mentres a xente non paga o que ten que facer, seguirá como sempre, sin progreso. Porque os únicos que progresan son os pueblos que pasaron página. E Santa Comba tamén pasou. O tempo. Ben, pregunta, podemos plantear eu. Se lle parece ben. Señora María. Perdón, esto escribido. O é que te molesta que le escriba. No, Porque ten usted moita prisa. mira, eso me dio ahí. Por supuesto que estou pedindo, pero non Con estou la pensando. idea, pues está. Con respeto. Non son señora Mendes, son señora Conseguina. Sí, señora Cosa. Sí, señor Camaño, sí, pode formular as súas preguntas. Moitas gracias. Non hai de que. Primeira pregunta. Mire, vi ontem unha noticia na prensa. Só tiran vostedes, por favor. Salían vostedes, non se votar do partido, estas cousas. Eu non vou falar do seu partido, pero vou falar do goberno. Da cuestión do goberno. Mire, fixeron unha foto moi ben feita, e resulta que vou atar unha cousa con outra, porque teño memoria selectiva, verdad, que os son despistados, pero teño memoria selectiva. Aquilo que quero recordar, suelo gravarlo a festa. E vin ali unhas personas que pasan a ser parte de novas generacións do Partido Popular, que me coincidían nas fotos coas de Venecia. Recorda que o ano pasado, lá por setembro, trouxen aquí un asunto de que o presidente de novas generacións do PP, que pasaba dos 30 anos, había ido a Venecia, un tema de integración europea, de jóvenes europeos, de Dirección Xeral de Xuventude. Entonces, bueno, decíais, sí, como era un empleado municipal, decíais, sí, que criterios tiñan ustedes para seleccionar as persoas que iban a esos eventos e estas cosas. Entón, agora vexo que unha persona que tamén estaba nesa foto, que fai galadelas, fai ben, pois tamén agora é o relevo, digamos, non? O outro xa se pasou de edade, xa tiña máis de 30 anos, e agora ven o relevo, que tamén foi o Venecia. Bueno, hai outros temas tamén vinculados a miña foto, tamén subíamos os temas vinculados,
non era un solo, por certo. O sea, non eran dous solamente. Había algo máis ainda desa foto ali, en medio. E despois tamén se ven pois, algunhas relacións moi íntimas pois, tamén con algún outro integrante desa foto, de novas generacións, precisamente. E logo despois tamén está outra señorita que precisamente foi a que seleccionaron vostedes como auxiliar administrativo, a única que acabou, é filla do ex-concelleiro do PP. Había máis fillos de ex-concelleiros do PP tamén. Entón, o que faga cada un ca súa vida, a súa ideoloxía, a súa maneira de pensar, non ten nada que decir. Cada un é libre de facer o que quere, obviamente, é unha obviedade tamén, non? Como somos libres os demais, tamén os demais son libres de facer o que dá gana, nese aspecto ideolóxico e demais. Pero cando as cuestións, cando estamos falando de dinheiro público, cando estamos falando de viaxes organizados, e cando estes viaxes favorecen ou favorecen, máis que favorecer, dá a impresión, non só as viaxes, senón tamén os outros actos que fan, dá a impresión de que vostedes teñen un chiringuito montado aquí, a base de captar dinheiro de fondos europeos para, ao mesmo tempo, reclutar afiliados para o seu partido. Entón, estamos falando, xa non é igual que cada un faga o que faga, pero entón estamos falando de dinheiro público. E o dinheiro público que utilizando de modo partidista. E estas historias que sean sectarias tamén. Entón, xa non é tan bonita a historia. A mí parece moi ben que a xente viaxe, que vexa o mundo, e que se relaciona con o mundo e todo, perfecto, parece perfecto. Igual, parece moi ben, además, que o faga. Pero cando xa se fai con un fin público, entón xa non parece nada, xa me parece un pouco inocente. E isto é o que está impresión de casa. Que vostedes ten un chiringuito, este chiringuito tiñen para captar xente para o seu. E seguramente non será só no Santa Cruz, pero seguramente estupendamente. Entón, a primeira pregunta, utilizan vostedes os medios públicos para captar afiliados para o Partido Popular? Esa é a pregunta. Segunda cuestión. O día 8 de marzo, que é o Día Internacional da Muller, leron vostedes aquí un manifesto diante do Concello, pero non se ven nada. Sin avisar a oposición, nin para decirle que iba a haber a lectura do manifesto, e moito menos para consensuar un escrito, un manifesto, un texto, consensuado por oposición. Home, si estamos precisamente loitando contra a desigualdade da muller, creo que non é un tema para politizar de un modo partidista, pero ustedes non saben facer as cousas de outra maneira. Entón, min avisa para o texto en outros concellos, por exemplo, na Valle, pois resulta que están todos ali, todos os grupos, e poñen un texto da CEGAM, a Federación Galega de Municipios e Provincias, un texto consensuado tamén por todos os concellos de todos os colores. Pero vostedes eso non se lo foco. Vostedes, calla, que salimos nosotros en la foto, solo non. Sí, ben, eso xa non está ben. Pero pola tarde, estaban anunciadas unhas manifestacións en vilas importantes, en Santiago, en Coruña, e en outras vilas importantes. Estaban anunciadas en torno ás 7, ás 8 da tarde, estaban anunciadas manifestacións que xa van a pasar por multitudinarias e sin pancartas políticas. Claro. Entón, parece que todo o mundo, parece que todo o mundo, consensou de que vamos a deixar as pancartas a un lado e vamos a ir en defensa dos dereitos da muller. Pero que fan vostedes? Vostedes o que fan impiden un acto que estaba programado para outra xente que tiña solicitado o salón multiusos, tiñan solicitado, entón van vostedes a que fan. Como a última hora o Rius Xavier acercou por aquí, dando un paseo por Estanco, Valdodura, de Santa Coma, Reusa dá un garbión por aquí, e decir, fixo como raposo, non? Mentre os demais están atendendo as súas tareas e defendendo os dereitos da muller, e eu vou aproveitar, mentre os demais están entretenidos, eu vou como raposo a ver se poño ali o meu eslogan de campaña. Coestanco, Valdodura, Santa Coma. E de paso xa lle paso man polo lombo da Trisona tamén. Hombre, por Dios.
é un pouco vergonzoso. E vostedes prestanse a todos. Vostedes non ven máis que partido, partido e partido. Non saben de outra cousa, non ven máis que... En fin, son sectarios, partidistas e sectarios. No centro non, vale? Entón, pregunta novedosa. Por que utilizan vostedes, as institucións deste xeito no centro partidista e sectario para beneficiar o PP? Terceiro cuestión. Prepara a señora Cancela. Está relacionado tamén. E non se enfada comigo, pero vou a decir o que vexo tamén. Está relacionado co tema da muller. A señora Cancela estivo na Radio Municipal o día 8 tamén. Non sei se foi convidada con motivo do Día da Muller ou por outra razón, non lo sei. O que si sei é que foi falar de todo menos da muller. Vostede dixo ali que se pasa o PP porque María, a señora Pose, apostou por vostede e que lle gustou o seu proxecto. Ben, vamos a ver, señora Cancela. Vostede aquí do Concello cobra 13.200 euros ao ano. Teño sin confirmar, pero máis dunha fonte díxome que tamén cobra unha cantidad similar como vocal da Federación Galega de Fútbol. Teño sin confirmar, se non é así, pois sigamos vostedes. Vamos a ver, Confirmado antes de lanzar. un inciso. Deberías de O se confirmar pode- antes Un de inciso. Vamos a ver. decirlo, deberías de confirmar. Silvia. Lo que Vamos a pasa ver. que queda muy bonito. Señor Camaño. Deberías de confirmar. Señor Camaño. Señor Camaño. Está totalmente Señor Camaño. Señor Camaño. Non está en un turno de palabra. Estou presidiando eu como alcaldesa e interveño cando considera que teño que intervenir. Señor Camaño, estamos na vida municipal de Santa Comba. Pídolle, por favor, que faga as alusións correspondientes á vida municipal de Santa Comba. Si algún concejal noso que ten unha actividade máis, porque ten valor, e ten capacidade de traballo, e tenes unha certa para poder estar con outra traballo, con outra dedicación, o fin de ter outra dedicación totalmente ajena a este concepto, considero que non ten usted que aludir a elas, vale? Sí. Así que dígolle, por favor, que simplemente se manifiesta con pasa da vida municipal. Señor Ucha, non lle di turno de palabra. Entonces, si en este momento, señor Ucha, que non ten turno de palabra, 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 señor Ucha, tercera llamada de orden de expulsión, Señora secretaria. señor Ucha, tercera llamada de expulsión, señor Ucha, tercera llamada de expulsión, aquí no hay amenaza nada, señor Ucha, tercera llamada de orden de expulsión, por favor, abandone la sala. Boa, boa. Sí. No, porque se trata de tomar palabra. No, acabe a pregunta, pero sempre cando se ciña ao tema municipal, e non a vida que cando estou lle contestando, vale? Sí. Si unha persona ten capacidades para desarrollarse en outros ámbitos, vale, igual hai que ten envidia, de que non se veran chamado, mire por donde, vale? Pero eso non ten ninguna influencia neste municipio, así que, por favor, usted limítese a eso, simplemente. Usted limítese a eso. Está grabado. No, respeto o que te falta a usted, que si non tivemos estos extremos, porque parece mentira que sempre temos que sacar as cousas de quicio, porque aquí non se ven a falar de vida profesional, vale, ni familiar, no, ahora pero dou a palabra cando queira, cando queira, que non se nos Que se non detemos precisamente, sí, vale, o bastante desde fai 3 anos, sí señor, e ustedes se lo ganaron que yo lo tuviera, vale, e agora estou dirigindo este pleno. E o que non lle permito é que usted fale nin da vida privada, nin da vida familiar, como fa moitas veces, nin da vida de outras actividades paralelas que poden ter aquí hasta xente, vale? Porque se se lo ganan e se tienen outra compensación económica é cousa delas, que nos non nos sirve para nada, vale? Así que fale do que quiera da vida municipal. Sí. Pero digolle que dos ingresos que teña a señora Cancela teña por outra dedicación que non sea deste Concello de Santa Comba, que por seu favor que a elimine. Vale, Sí. muchas gracias. Muy bien, gracias a usted, mujer. Mire, Mire, perdón, pero de mujer sobra, ¿vale? Bueno, hay una Porque, política de vamos a ver, mire por
dónde. Mire por dónde. No, estoy contestando. Mire, vamos a ver, mire por dónde. Usted o que fala de igualdade. Usted o que día... Pero vamos a ver, hombre. Sí. Pero que pasa? Que non quere escutar que digan as verdades. É que eu de todos os días, en todos os plenos, cando se lle está contestando e fastidian as verdades. É usted o que fala de igualdade. É usted o que faría que facer un manifiesto e tudo demás e era despectivamente muller. Pero isto que se cree? Así que prosiga. Moitas veces. De nada. Vamos a ver. Sí, ten que ver, usted digo que queira, pero... Non ten que ver na vida municipal de Santa Comba. Mire, son cosas que... Non ten que ver na vida municipal de Santa Comba, así que, por favor, elimine esa alusión e prosiga. Non ten nada que ver, non ten nada que ver. Non ten nada que ver. Municipal o día da muller. A ver, se ten que ver ou Non ten nada que ver usted que faga alusión á retribución económica que pode ter a señora Cancela por outra actividade independiente da municipal. Así que continúa. Bueno, pero é boca da federación ou non? Home, gracias a Dios, pero es que era que chegase incluso o presidente. Alegraríame muitísimo. Pois mira, Eso vou non se dicir, pensaba nunca. o seu presidente, o presidente da federación, é antigo, non sei se actual, sino antigo presidente da Diputación de Pontevedra, PP. Por certo, non sei se sigue sendo, se non é, tuvo aí varios coellos, tuvo que abandonar o PP, bueno, tuvo aí varias cousas que, en fin, vostede sabrá con que non sei. Pero, bueno, a cuestión é que lle vou dicir, mire, o día estábamos falando da radio, vostede, se non é certo este nego, pues está, me dixo máis de unha persona, entón, como, en fin, pues, se non é certo, nego, eu, activo e ponte, non hai nada. Supondo que unhas dietas cobrará tamén, non? Pero, mire, a cuestión é que vostede creu no proxecto de María José, en certo aspecto. Entón, o que vostede afirmaba ali, afirmou, non, estas son palabras que teño intercombinadas, porque hai unha nota de prensa, ao mesmo tempo, eu escoitei, despois, e na nota de prensa, despois escoitei, pois unha parte da súa intervención. Entón, afirma vostede, nas escolas dos Sallas, temos 104 nenos que van a entrenar a Castilla. E non implica beneficio a nadie. Punto. Siga. Sí. Pretendemos traer eses nenos ao centro de Santa Comba para crear ambiente. Punto. E despois tamén acaba dicindo, os nenos ten que vir en que están no funcionando. Despois que ten usted relación coa presidencia, que ten un neno aquí xogando nos Sallas tamén, eso digo vostede. Sí ou non? No. Sí. No, Sí. Sí, que queres contestar ahora. Sí, Vale, me diría se vostede non me dixera. Non me diría. Non quero meterme no... O meu neno vive en Santa Comba, eu vivo en Santa Comba e a miña familia vive en Santa Comba. Que non é o mismo, que tamén está, que non teño por que negar. Non digo que non Yo non quería decir se vostede non me dixera, digo porque lo dixo vostede. Pero bueno, entonces, señora Cancela, de que proxecto estamos falando? Estamos falando do proxecto, tampouco nós estamos vendo con minas, con presos alleiros, estas cousas, a relación terá vostede tamén, sí ou non? Entonces, a cámara, mira. una cosa con outra, un vai atando, porque temos que ser mal pensados, porque nos vostedes enseñarnos a ser mal pensados. É que estamos a vísperas das eleccións, 16 anos, claro. Sí, claro. Entonces, como vostedes nos enseñaron a ser mal pensados... Un inciso, non lle enseñamos a ser mal pensados, son mal pensados por naturaleza. Déxeme falar, señor, déxeme decir o que... No, pero eu te podo puntualizar, para iso dixo Pedro. Perdone por non me se me explodiu a escapar. É unha maneira de falar, perdone vostede. Estou dicindo de que proxecto estamos falando. Do da señora Pose ou da súa, non sei o proxecto familiar, digamos, vital familiar. E por que quere ter vostede o ambiente de Santa Comba? Por que utiliza vostede os nenos para crear ambiente? Exactamente, para non decir o que non é. Temos nenos que van a ter, non implica beneficio para nada. Pero vostede cree que non implica beneficio para os nenos practicar deporte. Ou o deporte, a que lle chama vostede beneficio? Non, é que estou vendo o seu subconsciente, sabe? É que cando un se suelta e fala na radio, están salindo cousas que un se cara non as escribiría. Pero cando un se sinte cómodo e halagado a la vez, pois non suelta as cousas así. E entón non penso que está dicindo, pero sale aquilo. Por favor, señor Camaño,
Fíjase a pregunta, concreto, claro. porque me encanta divagar. Fíjase a pregunta, por favor. A pregunta, mire, non é máis nada. Digo que non se deben utilizar os nenos nin para crear ambiente, nin para beneficiar a ninguén. Vale? Entón, a pregunta, de que proxecto fala vostede, señora García? María, pido a O palabra, da señora, se non o da señora Posse, por ou do favor. seu proxecto? Vale, esa palabra. Mira, en primeiro lugar, do que Ela non eu... pode tomar nota. No, aquí No, no, vamos a contestar ahora, a pregunta que me fixeste. Vamos a dar a palabra. Mira, en primeiro lugar, do que eu gano ou non gane, eso terei que darle contas a Hacienda. Se eu fago a miña declaración da renta, nunca me imputaron por nada, é totalmente erróneo que eu gane eses cartos na Federación. Que pasa? Que a política estámola usando agora, porque é vísperas das eleccións e é o último pleno. Ti o dixeste, se máis o teu compañeiro. Vale, eu si teño nenos nos áreas, non teño que esconder. Mira, teño unha virtud e un defecto, que eu vou sempre de cara. Eu levo moitos anos a miña xente conoce-me de sobra, e non teño por que esconderme de nada. Eu falo do proxecto porque me parece que Santa Comba necesita ambiente. E creo que se os nenos veñen a Fontela, os nenos non veñen solos, veñen cos seus papás. Os papás poden ir facer a compra, poden ir tomar café, poden facer moitas cosas en Santa Comba. A iso me refiero no proxecto. E non divaguemos con historias macabeas. Efectivamente, eu estou unida ao proxecto de María porque me sinto cómoda traballando con ela. Vale. E os que estades usando a política e os nenos neste momento eres ti. Vale, eres ti. Vale, que son vísperas das eleccións e o último pleno que da Miguel. Só lle falta mirar a cámara. Entendes? Si, o meu home ten o Congreso Salleiro e o seu amigo, o seu compañeiro estaba comendo o día da festa do Ayuntamento. Eu non teño por que esconderme de nada. Non teño por que esconderme de nada. Precisamente acabades de falar duns medios de como se pode facer e tal, e non se fixo. Por que? Porque non teño nada que ocultar. Nada. Sempre vou de cara. Cos meus defectos e camiñas virtudes. Habrá quen me guste e quen non. Non trates de manipular os meus actos. Vale, eu tratei e díxeno por activa e por pasiva. Vale, que o campo viña para Santa Comba por ese motivo. Non o vou a levar para a miña casa. Eu na miña casa xa teño un. O meu neno pode xogar na súa casa, gracias a Dios, porque seu pai e súa nai traballan moitísimo. Teño 3 traballos, menos mal que o seu compañeiro, despois do último pleno que asistiu, me fixo caso e puxo a traballar. Porque eu pago o meu autónomos. Pago o meu autónomos. Pago o meu autónomos. Porque eu non podo parar do seu... Sabe por qué? Do seu pluriempleo. Efectivamente os nombrastes. Efectivamente os nombrastes, Miguel. Efectivamente os nombrastes. E quedan aí grabados. Vale, quedan aí grabados. Efectivamente usted os nombrou. Vale, eu, para ser clara, pago o meu autónomo religiosamente, que nadie me lo paga. Vale, efectivamente estou aquí e teño unhas dietas. Pero non son de 13.000 euros. Vale, que se o foran non pasaría nada, porque voy a trabajar. Y cumplo con el ayuntamiento y cumplo con la federación. E outra cosa che quero dicir. Do presidente da federación, creo que estás bastante confundido. Eles os periódicos cando che dá a gana. Sabes, porque o presidente foi asuelto. A ver se o vosso amigo Liñares era asuelto. Vale, que tamén foi presidente da federación. Veremos. Pois hai que esperar. Pero este xa foi asolto. Vale, sí, salió unha voz de Galicia. Entonces, hai que ler todas as noticias. Bueno, pois o vosso amigo Liñares, que é do vosso grupo, parte do voso partido. Te ha presentado unha reclamación. A ver, a ver, polo de pronto ten unha inhabilitación de 16 anos. Pero mire que veña a aceptar polo de inhabilitación. Polo de pronto, gracias polo consello, pero as miñas amistades hasta ahora teño 40 anos, gracias a Dios, e podo elegir a seu. Non teño nada máis que dicir. De acordo. Prosiga que as preguntas, señor Camargo, por favor. Sí, déxeme que lle diga algo. Déxeme que lle diga algo a señora Cancelas, que do canto piso. Prosigue que as preguntas, por favor. Eu creo que a pregunta da señora Cancela non dá lugar a réplica. Por favor, continúe con as preguntas. Vostede quere ambiente sobre a pregunta. Vostede quere ambiente a Santa Comba. No, a pregunta xa foi contestada. Señor Camargo, a pregunta xa foi contestada. Señor Camargo, a pregunta xa foi contestada, vale? Como que muller? A ver. Segunda llamada, usted que se cree. Perdone por lo de muller. Pero non fica falta. Perdóneme por lo de muller. Y segunda llamada, y la tercera expulsión, usted que se cree. No. Isto é territorio de manche, falta de respeto, ainda por riba.
Pídeme perdón por degollar. Si no, como seu compañero tira pedra, despois pide perdón, se calquera pide perdón. Hai que aterse a unha de las cosas para non ter que pedir perdón. Por favor, continúe formulando o resto de preguntas. Ben, pois Castriño se tamén. Por favor, continúe co resto de preguntas. Pero o campo non está tan estéreo, e ali non hai nadie. Quer decir, estamos vecinos nas súas casas e nada máis. Si Castriz fora Santa Comba, o campo non se movería. Ela pode seguir por... Non, é que é verdade, é que Hombre, se usted que sigue interpelando, trae a contestar. A ver, o pasa sobre Pero que queres ter máis de respostas? que dar igual que usted tamén digo, o que está claro que non vas a facer unha mentira. Faga o favor de seguir ca cuarta pregunta. Si ten a ben de contestar. Pero buscar as cousas que ten unha sala. Creo que tes cousas de bonda Por para favor, buscar. señora Tercera. Bueno, a pregunta era se está contestada. A pregunta terceira está contestada, señora Bueno, o proyecto ou a señora... Moi ben, perfecto. Cuarta Cuarta pregunta. cuestión era para a señora Esther, queríame reconciliar con ela, certo modo, pero non está. Era a ocasión, o seguinte. Porque, mire, non sei se queremos máis pleno, xa. Porque, Todos mire, os cuartos viernes de mes impares temos pleno, que o sepa. eu non recordaba que iba ao pleno da anterior legislatura, pero bueno, se vostede o di, pero bueno. Moi ben, pois mire, era simplemente puntualizar a señora Esther polo tema del texto de tercerato. Señora Esther, non, señora Espasandí, por favor. Pois sí que estamos, Estamos por a lei da igualdad. Tengan a Aí é votar onde se que manifiesta. va a pedir. A señora Espasandí, quería puntualizar que, bueno, un expulsado, no pleno pasado, precisamente, por esa cuestión. Quería puntualizar que nós non estamos en absoluto en contra do servicio de atención temprana. Non estamos en contra deso. Nós simplemente fixemos preguntas. Ustedes trouxeron aquí un convenio con Mazaricos e que chegou así un pouco de sopetón, porque foi un pleno extra, chegou un pouco de sopetón e nós simplemente pedimos explicación para que ustedes nos explicaran por qué facíamos esto, en que circunstancias e tal, non? Entón, pedíamos simplemente explicacións en torno ao convenio. A ustedes, pois aí parecía que estábamos en contra, ou, bueno, acabaron de decir que estábamos en contra do servicio. En absoluto estamos en contra do servicio. Estamos a favor do servicio, explicando se é necesario e tal. Era quedou de mirarnos os custes de este servicio, porque ustedes decían que prácticamente iba a salir gratis ao Concello, e ela despois manifestou que o custe non o conocía agora mesmo, o custe hai. Xa confirmou dicindo que non o conocía, pero que iba a ter datos para este tema. Pois non está libre de ter os datos, estime, e con isto. Pero tamén lle digo outra cousa. Despois de que nos expulsaron a nosotros, a nós, que non son de Lugo, e despois de que nos expulsaron a nós aquí do pleno, o señor Antequeiras preguntou que por que non estábamos Mazaricos, que xa non eran Mazaricos e tal, bueno, cousa que eu desconhecía. O decreto que eu coñezo deste asunto é que o servicio de atención temperá iba a ser de 1 de junio de 2018 a 31 de outubro de 2018. Ese é o decreto que eu coñezo e ese é o que nós firmamos aquí. Prorrogable. Vale? Entón, cando vemos retrasando a cousa de un lado para outro, de tal maneira que o servicio realmente empezou a funcionar o 1 de novembro, ou o 2 de novembro, non sei. Por lo tanto, tivemos o servicio fora do plazo do que eu teño conocimiento do decreto. Bien. E agora, pois, acabo de ver un decreto que Mazaricos desvinculouse deste convenio. E vostedes dinos que teñen un convenio con a Baña e que o servicio está funcionando. Ben, pois sobre a grama de que está funcionando e sobre todo se hai menos que o necesito. Alegro e aplaudo demais que o haxe. E que o conseguiran incluso. Tamén o aplaudo. Eso sí, pero é que se non nos dan información, se non temos conhecimento, salvo que eu houbera omitido algún decreto que procuro verlos todos, ou algún acordo de alguna xunta de goberno que tampouco teño eu todas as xuntas de goberno que lle iba a decir, porque teño o número 14, 17, 18, 23 e 25 do mes de, o sea, do ano de 2018. Eu non teño actas da xunta de goberno local. Non sei se non se celebraron, porque dúas delas, por exemplo, son en setembro, outra en agosto. Non sei se non se celebraron, porque estaba xente de vacacións, e os números siguen contando, ainda que non se celebran, non o sei. Eso non o sei. Eu sei que teño estas 5 xuntas de goberno local sin recibir. Por lo tanto, se hai algún acordo na xunta de goberno local
referente a ese convenio que teñen ustedes que Baña, o de Cortelo, que teñen Cortelo de Baña, pois eu escoitei. Por eso dixen aquí si estaba funcionando, cando se acabou ou cando custou. Porque non teño máis coñecemento de decretos que o que acabo de decir. Entón, nada máis. Si o servicio é necesario, que parece que é, que ten 20 nenos ou así, entre a Baña e Santa Goma, si é necesario que está funcionando, pareceme perfecto, que felicito por eso. Ben, mire, agora simplemente vou a recordar unha maioría de asuntos que quedaron Antes de recordarmos... pero vou ir de modo telegráfico, se quere. Vale, mire, antes de recordar esos asuntos, xa que non está a señora Espasadín, vou intentar recordar o contestar máis ou menos o que da información que dispoño respecto a esta pregunta, e así xa queda zanjada a resposta do señor Espasadín. Parece moi ben que nos dea ahora mismo enhorabuena e que lle cortera de sorpresa, pero eu cando estaba na oposición, se realmente me traían un beneficio para os meus vecinos e a que me correr por sorpresa, iba a votar a favor ou absterme, pero nunca en contra. Ustedes votaron en contra porque lle dou a gana, porque lle fastidia que fagamos as cousas ben. Fastidia que os nosos vecinos teñan servicios gracias ao noso gobierno. Vale? Entonces, en aquel momento, fastidiaba de que as cousas se fagan ben feitas. E din que non fai falta, que non sei que si, que se costa, que se non se costa. Usted sabe que calquer actividade que sea solucionable hai que pagar e logo recuperarse, por suposto que sí, por eso non tiña coste. O que pasa que, de alguma forma, hai que facer unha retención, hai que facer un pago, e logo recuperarse, porque é un convenio. E no convenio, ese sale de gratuito o Concello de Santa Toma. Houve un problema de fecha, que estaba previsto empezar nunha fecha, empezou noutra, e reduciuse o convenio a un período máis corto. Pois, efectivamente, pero mentras que estuvo, funcionou. Ahora mismo, o Concello de Macericos consideraba que eles non tiñan nenos con esas necesidades, e que pensaba estar neste convenio, pois rescindiron, pero xa estaba a Baña pendiente, efectivamente, podemos a cabo o convenio da Baña. Necesidades hainas, un servicio pode se dar, e se non se podemos dar un servicio aos nosos nenos de Santa Comba, porque non vamos a decir que eso sí, o que pasa que, claro, como ahora ustedes ven que realmente eran nenos, que é un algo que se necesita, ahora intentan quedar aquí o pueblo de Santa Comba e decir que están de acordo con eles. Mira, señor Miguel, eu quería aquí, miña compañera, notase que estamos en vísperas da política española. Señor Miguel, mire, ahora falta yo respeto ao señor Camaño. Sí, porque como me chamou antes señora María, xa non trata de señora. Non podes tomar o señor Camaño tamén. Bueno, pois señor Camaño es Pasardín. Pois mire por donde, que como estamos en campaña electoral, vale todo. Fágame ese recuerdo telegráfico de lo que me quería decir. Moi ben. Gracias, agradezco. A modo telegráfico, estos son todos os que foron quedando nas preguntas. No, perdón, que eu sepa, a día de hoxe estaban todas contestadas todas as preguntas, todas. Excepto as de hoxe. O que pasa é que ustedes, eu creo que cando eu contesto non me escutan, ou hai que expulsalos porque interrumpen. Pero mire, se algún día se ten que marchar porque está expulsado, como lle dixo un día a miña compañera, lle dá verdade que hai escoita a contestación, porque se usted fai o que posible para que o expulsen porque está a disgusto e se quere marchar, nós contestamos, eso por supuesto. Entón, fágaseme ese recuerdo telegráfico que se lle diu que está máis que contestar. Sí, de acordo. Gracias. De nada lle digo de novo. Mire, primeiro cuestión, cando vostedes fixeron para ser telegráfico, cando vostedes fixeron a moción de censura, que a moción de censura, resulta que parece ser que aquilo era todo por o muro do Barrio da Mano. Había uns pais exacerbados, que estaban reclamando os seus nenos que estaban en peligro de morte. Eso foi en maio de 2016. Sabe cando fixeron vostedes a reparación do muro de 15.000 euros, que tan grande non debería ser, por un ronceo ou un pouco máis, o 26 de 12 de 2016. É dicir, ano e medio despois, estuveron en peligro de morte os nenos. Por que tardaron vostedes tanto? Se era tan grande. Mire, coa EDA de Guisande xa a teño aburrida, a estación depuradora de Guisande. Vostedes iban a buscar unha solución, vostedes iban a buscar un acceso. Nin temos solución para a estación depuradora de Guisande, nin temos o acceso aclarado tampouco. O contrato de abastecemento de auga, por que pagamos? Se lle decía antes, por que pagamos nós o cano se os beneficios os leva a empresa? Vamos. A súa promesa electoral de facer o tramo da carretera a Santiago hasta Porto Monte. Prometeron ustedes no seu programa electoral, no seu punto, que o dinero. Ben,
Pois a duras penas, ni siquiera conseguiron vostedes facer 2 kilómetros, pero que si consiguen é enterrar 4,5 millóns de euros ali nunha canteira, ali entre Seres e Ribeirões. É o que están facendo. Porque beneficio para o tránsito me parece a mí que non sei se habrá ningún. A ver cando chegamos a ver. E iso que tiña o señor Agustín Hernández, o que agora é candidato do que para a alcaldía de Santiago, decía que iba a poñer 23 millóns de la carretera desde aquí a Santiago. Isto foi no 2011, que xa non vai. Pero bueno, ustedes sigan coa matrácula esta da carretera de Santiago, que agora mesmo creo que se marca no resto que sube. Unha pregunta. Ten vostede, porque como non sei nada nese sentido, e digo yo tamén ao señor Posa, señor concelleiro de urbanismo, recordo que si non lo sabía, de urbanismo, e como non quixeron nada con respecto ao urbanismo, ten vostedes algún proxecto de obra urbanística para o casco urbano de Santa Comba? Nós propusemos aquí, cada tempo, porque non todo é crítica, nos tomamos como propostas positivas. A veces fan os casos, a veces non. De entrada dinte non, despois cada van facendo. Pero mire, nós propusemos aquí estudiar cos comercios, coa xente, en fin, estudiar a cuestión de peatonalizar a Rúa Galicia, que é os parques, e máis parte do Rúa Ourense, a parte alta do Rúa Ourense, que é onde está o Pazo, onde está o centro de maiores, e a vivenda social. Ben, nós propusemos estudar a peatonalización de esta zona. Tamén le proponíamos a Rúa Ourense abrirla na parte de abaixo para a Avenida do Brasil. Proponíamos iso tamén. E ao mesmo tempo decíamos que fixeran ustedes algún convenio ou algún arranxo cos propietarios das parcelas por ali para ampliar o apartatoiro, porque, ben, se vai haber unhas rúas que en determinadas horas poden non ser transitables, que facer peatonal unha rúa non é cerrada a cal e canto. As cidades hai un horario e hai uns días en donde sí transitan os vehículos, os de mercancías ou os particulares. Entón, non necesariamente unha vía peatonal ten que ser intransitable para as cousas. Pode ser determinadas horas, determinados días, ou como se vai habiendo conveniente. Entón, decíamos tamén de buscar aparcadoiro naquelas zonas. E hai unha zona que é a Rúa de Lugo, a do Centro Médico, a máis o muro, digamos, de contendas, que nesa zona é un polígono non consolidado número 12, que pertenece, pois, á familia Cancer. Pero hai unhas zonas que ten que deixar un porcentaxe, incluso o 30% ou así, dese polígono ten que deixarlo para servicios públicos. Entón, hai unha zona, que creo que é o aeropuerto, e hai outra zona porque é Paseatín, e despois hai uns viales xa trazados no que é o proxecto. E, bueno, pois digamos que xa o Concello podería habilitar, neses viales, podería habilitar aparcamento provisional, hasta que se urbanice todo o que para facilitar o aparcamento, cando hai partidos de fútbol, a partidos de fútbol ou calquer tipo de evento que pode haber multitudinario ali nos pabellóns ou na piscina, onde sea. E, ao mesmo tempo, ali chegar o aparcamento na calle Lugo. Na calle Lugo é unha zona bastante comercial que eu paso por ali a miúdo e vexo que hai doble fila, pois moi a miúdo, sobre todo por as mañas. Non son mellores. A xente que traballa ali ou que vive ali, o mellor aparcaría en outro lado e quedaría pois libre para que a xente de chegue pois poder aparcar como facilidade. E non se estuvera interrumpindo tanto. E algo parecido pois tamén na Rúa Rosalía de Castro, pois se ali ao lado das partes, pois se se pode habilitar unha parcela que se debe aparcar, pois sería ideal para deixar o tránsito rápido e aparcamento cos clientes dos estabelecimentos que pode haber. Ese é o que nós proponíamos. Tamén proponíamos, non fai moito, proponíamos pedir a Xunta de Galicia, que é a titular da carretera AC400, que vai de Silás a Muros, dende o Orrio, máis ou menos, hasta Esmorode, pedir unha senda peatonal. De tal maneira que a xente de Santa Comba pode ir caminando hasta a Playa Fluvial de Esmorode
e así, pues, seguir caminando por ali, paseando, en bicicleta ou como sea, de tal maneira que pues, daría lugar a un tránsito seguro e a xente se poder esparcir de unha maneira segura tamén, que vostede como a mí me moitas mulleres e homens que andan camiñando a diario, seguindo unha maneira segura e tal. Tamén nos pusemos eso, pero eso foi reciente. E logo despois temos un entorpecimento, dos entorpecimentos de toda a vida, que a Rúa das Certeiras, que é a que baixa da calle Lugo, que a oficina de extensión agraria, sabe vostede que había un estreitamento, por unha pequena ponte, había unha ficha ali de unha parcelina, con un poste, que viña era capaz de sacarlo de diante. Pois, tampouco se fijaron en él. Bueno, vostedes eso non o viron tampouco. O mesmo pasa salindo da de Aurelio, que a avenida de Mogueira, pois tamén hai ali un tapón, que a nós, no momento dado, incluso nos ofreceron, pasan anos a nos desalocaron, entón xa foron vostedes os que pero por la zona de Aurelio e Robán, ofreceronse a facilitar, pois, que houbera unha, bueno, con tal de que lle repuxeran un muro, que se podía meter un poquinho para dentro a vía pública, non? E, por certo, acaban de asfaltar vostedes aquí a Torres, xa estamos ali. E, bueno, está bastante regular, e por outro lado, xa non había un paso de peatóns elevado, e a mí non se acordaron do primeiro tubo, vendo que está costa abaixo, a auga vai a pasar ali. Entón, imagínese, dejaron unha novia que ir para a súa desgración, e pasa un día de chove, pasa un por ali, salpica, e aí a vos. Xa non contento. É dicir, que é un detalliño que se non houveran continuación. Eso, esa parte tamén, tampouco se le ocorriu mirar, non? E esa rúa chamase Bispo García Martínez, que é o que vai salir, que vai na rúa de Aurelio, cada avenida de Ponte. Mire, o matadoiro da Pereira, outra o mismo, propuxemos, digamos, advertimos de que estaba moi peligroso, de que estaban marchando con todos os ferros, de que había ali uns depósitos cheos de líquido, pois moi peligrosos, que ferros, en fin, calquer día podía haber un desgracia, e polo menos, que detuveran a degradación dese edificio. O mínimo que se pode facer é arreglar a estructura de maneira, e tirarlo de maneira que non se siga destruindo. Decíalle que, como mínimo, debía de servir para verdad, a maquinaria, os tractores, os síganos, traballo para a tracción, como mínimo. Ao menos, impedir que caia, que se dorme un edificio público, non? Xa non digo, claro, para vostedes ni siquiera, pois non moveron nada. Non movemos nada, señor Chisco, señora Mejía. Como vostede da postura. Aún así, é que compararse con os mares é a mesma cosa. De todas as cousas que nós teníamos para feito do... Señor Cabaños Pasadín, por favor, continúe las preguntas. Boa. Ai, pero dile que non me interrumpa. Señor Cabaños Pasadín, por favor, continúe las preguntas. Perdón, que non me quero que me escapou. Non hai que perdonar nada sempre que usted siga cas preguntas. Mire, ustedes non fixeron nada respecto ao matadoiro, entón, bueno, hai de decir, non se preocuparon por eso. A estrada de San Salvador, non sei que nos vai a contar, pero isto trae cola desde principios do ano pasado. Queríamos presentar unha moción, vostede non nos deixou, despois trouxemos outra vez, despois dixo que xa chegábamos tarde, se ustedes estaban traballando, sabedes tanto, por lo tanto, levamos ustedes un ano e pico mirando o asunto. Non sei como me mira. Pero a cuestión é que eses 200.000 euros que a empresa Energías Renovables deixou aí, para o San Salvador, vostedes non fan nada con eles, non? Simplemente sirven de mucho para aumentar os presupostos cada ano. Temos 200 millóns, non nos gastamos, temos para ali, están ali. Están nos marcos, están en depósito, pero realmente pertenecen á estrada de San Salvador. Pois, a ver, nos conta. A ver si ten un proxecto terminado, si vai. A ver, nos conta. A carretera xa non dá tempo de facer, obviamente, pero a siquiera tiveran o proxecto. Outra cuestión, mire, perdemos 4 líneas de autobús de Santa Juan Barranca. Tampouco, non sei que o fixeron, pero tampouco se moveron as tres. Estamos en elas, e agora prácticamente
para a zona da lava, prácticamente, eu creo que hai que ir un día, non sei se de noite, e volver outro día por la mañana ou algo así. Xa non sei ben como está a cosa, pero eu digo a mí, é verdad que non deixo autobús prácticamente nunca. Non sei se teño mala suerte, non sentido, pero quedamos sin conexións. Tamén perdemos alguna conexión con social. E estou dicindo que vai para lá, pero que tamén iba para gastar suelos. Os veciños da Pereira por aí tamén utilizaban esa mesma línea. O autobús chegaba a Solos, ahora non sei, creo que de máis aí, o Solos, e chegaba hasta lá. É dicir, que a xente da Pereira pues, tamén estaría, né? Suelos de moros. No, pero últimamente, aquí unha línea que ponía suelos, pero bueno, perdón, tampouco fixeron ustedes. Que fixeron? Non fixeron nada. Que fixeron para erradicar, casi vai como ustedes tamén o medio ambiente, pero que fixeron ustedes para erradicar o feísmo e a rehabilitación dos edificios e do patrimonio en Santa Comba, no Concello, pero sobre todo no casco urbano? Todos os días, mirando pela ventana, que unha vez había de mirar, de cando vais ao coche, está vendo aí unha serie de edificios, edificacións, un estado ruinoso. Home, algúns teñen un valor patrimonial, arquitectónico. Entón, como eso moi das outras cosas, pero quero dicir, digo isto porque están aí ya, ¿no? Pero hai aldeas, pode ser aí, como pode ser Freixeiro, ou algúns outros por aí, que realmente teñen unhas casas, unhas edificacións, moi ben feitas para o que como foron feitos, e que é unha lástima que caen, e que quedan desatendidas. Por certo, falando de ilha, onte dos me por mirar a ver se habían quitado plásticos dali, da área, como se chama, non sei que, turístico, etnográfico, de allí, bueno, un nombre moi grande. Pero que hai ali, agora usaron un letrero que pon o relojero. Un muiño que non sei o relojero. Relojero escriben con G. Eu non sei se en galego, a formación académica non la fixen en España cando era rapaz, digamos a base, que estuvo en Alemania tamén. Pero, non podo resumir de como poder, pero creo que o reloj escribese como falta ben. Entón, agora, pero quero decir que aquel consunto etnográfico que eu denunciei aquí, en que en Navidades estaba, que usted explica a directora de turismo, que estaba aí cheo de plásticos, unha lavadora, unha rodas e demais, que quero todo feito. O día 25 de diciembre seguía, e onte, que foi día 21 de marzo de 2019, seguía prácticamente igual. Só había pasado por aquí un tractor que non me posto agora para facer 4 horas. A maior parte delas están ali. Sigue a roda no río, sigue o frigorífico no río, siguen os plásticos, lonas e todo. E sigue a escombrera no mesmo sitio. Non sei, pero a verdade que a mí dame en serio ver aquilo. Porque algún día que se poda acoller o personal, non sei, protección civil ou a brigada de obras, que podes decir, pues vamos a poñer un día, porque hemos todo que hai ali, en medida que yo vai a impedir aguas de Galicia. Estuvo ali a directora de turismo, algo que vai decir. Pero bueno, que total, que na illa aquilo sigue dando recorte. Sigue dando recorte. E a xente vai a visitar aquilo, ustedes publicitan eso, turismo, non sei cuánto, e que dixen aquilo, porque xa digo que somos. Se entran por la avenida de Santiago, que hai unha rosa de Galicia, se ellas tienen papeles por fora, tamén se digo que somos. Que precisamente iba a comenzar. Pero estaba dicindo que fixeron por a recuperación do patrimonio e do feísmo e de toda esta historia. Non fixeron nada. Lamentablemente temos que decir que non fixeron prácticamente nada. É unha pena, pero é así. Entón, bueno, hai edificacións que habría que restaurar, que habría que, por lo menos, que a Xunta está preparando unha lei de rehabilitación de Galicia. E polo menos, ustedes poderían facer un censo daquelas edificacións que están en ruínas e demais, para que cando chegue un momento poder informar os propietarios de que hai unhas subvencións aí para poder solicitar e, se ustedes fixeran, ustedes, ou que toque gobernar, pero ustedes non fixeran, pero que sería ideal, sería que incluso o Concello tuveran uns fondos propios, non sei, 50, 60 mil euros, que fose anual, que fose
subvencionando a aquellos propietarios pues, que tienen unha condición económica máis delicada, pois para poder disfrutar cando menos, arreglar as paredes e o teito para o tellado, para que non se sigan deteriorando esas vivendas ou esos edificacións. Non se lle ocurriu nada, non fixeron nada. Os da Baña acaban de... Eu isto que lles digo teño apuntado nas preguntas de examen do tempo. O que pasa é que os da Baña acaban de aprobar unha moción de compromiso por Galicia, precisamente, fai, pois non sei se 3 semanas, 2 semanas ou así. Pero é algo que está en mente de todos, non deixar destruir o patrimonio que temos, un pouco que temos, pois, conservando, pastos, todo isto. En fin. Tamén me pregunto cando van a resolver, se pensan resolver o desbordamento das augas residuais na avenida de Santiago, tamén as augas residuais nas zonas, cando pensan resolver iso, porque iso é de extrema urgencia. A parte xa ten unha multa aí de 5.000 euros, que non sei como andará, pero iso é penoso, miran para iso, se hai que dar unha solución, hai que dar unha prioridade. Ben, parece que vostede que xa unha boa gestión cando deixa un concello con 1.700.000 euros aproximadamente de débeda e adican aproximadamente o 60% dos ingresos, adican vostedes de gasto persoal. Cando por aí adiante non é normal ni siquiera chegar ao 40% de gasto persoal. Pois, a pregunta é se a vostede que parece de, pues, bueno, subidas desorbitadas de salario tamén, que fixo por aí, ¿no? Ustedes saberá por aí. Outra cuestión. Na comida de maior do ano pasado, que se decía o meu compañeiro que ustedes adiantan este ano a comida de maiores ao sábado que ven, no mañá, semana seguinte, porque aquí, o sea, se estamos facendo campaña, non? Co diñeiro de todos outra vez, non? Pero dixo o conselleiro, por aquel todos conselleiro, que agora se llama, o conselleiro de Política Social, o señor Samuel Rey, de Ferrol, que agora é candidato a alcaldía de Ferrol. Pois dixo ali, que eu estaba ali, xunto a ele, cando estaba dando o discurso, dixo, a ver, non me aperto, un centro de día. E eu pregunto, para quando? El centro para qué? Porque me da vueltas moitas voltas, como te prometer, pero a verdade que... Pues estás bravo. Sí, non? Non sei, pasa que... Estamos en campaña electoral, estamos en social electoral. Sí. No, eu digo que espera, porque non teño estar en campaña para decir isto. Digo que tomar unha taza en que sí. Bien. Señor Alejandro, sabían que vostede anunciou no tablón de anuncios no talón de anuncios na página web do Concello, anunciou vostede por su inicio de o regulamento orgánico de participación cidadana. Sí? Recorda vostede que estaban aquí os pais dos alumnos do Barrié, do quinto, que solicitaban un terceiro profesor para quinto? Sí? Que nos decían que fuéramos para casa se non conseguíamos o profesor. Non ten que ir para casa. Todos. Eu tamén. Sí. Pero se cada cargo de casa, que ten que para que non. Mira, pues prometido. Eu como usted, non está afirmado aí. Mira, dixo vostede aquí, día que dixo, un veciño, un asistente, dixo que a ver se podía participar a xente, porque, bueno, como criterio, se va a acabar de ser deixado porque non está regulado. Entón, decía, bueno, e vostede dixo aquí, a indexación último que faga, solemnemente dixo vostede, non sei se estou na cura ou... No, Francisco. Sí, solemnemente dixo. Sí, solemnemente dixo. A indexación último que faga, vou a presentar un regulamento para a participación cidadana. É verdade. Vai a presentar? Escuito. Mañana, se acaso mañana. Sí? Se acaso mañana. Muy simpático, continúo que preguntas. No, Deixes era con personal de acabar a casa.
Non se preocupe, ten capacidade para dar a frase, non usted que sería muchísimo. Sí, sí, sí. Bien, pues mire, resumindo. Un fiasco do goberno, tanto no aspecto económico como no aspecto del progreso económico. No, se me permite, vou acabar. Home, non esperaba menos despois desta conclusión. Voy a decir, para acabar, voy a decir unha última. No, pero xa decía que terminara. Mire, voy a contestar eu. Claro. No, pero dixi, para rematar o fiasco, vale, non necesitamos que nos explique mal. No, ahora voy a contestar a usted. No, usted dixo que terminara o fiasco. Solo lle quero desear sorte aos concelleiros. Permítanme que fai favor. Usted dixo que para terminar o fiasco. Terminado está, moitas gracias. Vou a proceder entonces a contestación ás súas preguntas. Vou a proceder a contestación ás súas preguntas. O que vou contestar, e de que non está aquí o señor Lucha, vou aproveitar tamén para contestar ao seu ruego. De que non existe un software de contabilidade, é unha mentira, porque lo que está claro que, claro, non se preocupa de ver como funciona realmente este concepto, que se queda aquí a decir barbaridades. De que se utilizan os medios públicos para facer campaña é unha mentira, porque a radio iniciouse fai uns meses, estáse levando a cabo un traballo desde a radio en donde non hai ningún sentido nin político, nin de campaña, nin nada. É un medio que se utiliza de comunicación e onde está participando todo o mundo que quere libremente a cambio de nada, porque efectivamente estáse levando a cabo que o correspondiente reglamento é ordenanza. Que está o pueblo vive unha miseria. É unha precisión que fai o señor Lucha, pero que non comparto, porque Santa Comba sí que progresa, porque, como di o señor Lucha, hai que pasar página. Precisamente cando se fixo a moción de censura neste concello, pasouse página do desastre que teñamos o goberno, do desgoberno que levaba do ano socialista, e precisamente Santa Comba está progresando porque fixamos precisamente ese inciso e pasouse página gracias á moción de censura que se lle fixo. O tema de Villa Maior sí que é un tema complicado. Un tema complicado do que ustedes dan unha licencia sin comprobar información. Un tema que agora está no juzgado é un tema que paralizamos nós. Que non veña aquí a vender o señor Lucha o que non fixo, porque a paralización fixo a posterior cando despois da moción de censura, que por ustedes non se había hecho nin a moción de censura ou de paralización. En canto ás preguntas, o tema de Venecia, pois mire por onde, precisamente, si se utilizan medios públicos de Europa para que os nosos viaxes, para que os nosos rapaces viaxan. E os rapaces que viaxan pode ser de calquer color. Sale unha convocatoria desde Xuventude, preséntase as solicitudes, e efectivamente, pois vai xente, os xóvenes que consideren que poden ir e que o solicitan. Se non van máis xóvenes é porque non solicitan máis xóvenes. Isto non é ningún chiringuito, nin é ninguna política sectaria. Política sectaria é o que fai o seu compañeiro cando estaba gobernando, que menos respeto e democracia había de todo. Precisamente no manifiesto do 8 de marzo, efectivamente, fixose un manifiesto en donde se convocou a todos para que participaran, se me convocaron, que problema seu. O feito de que Gabaña, o feito que, pois, non sei como se enteraron, vale, se non viñera foi culpa súa. Bueno, pois, non me interrumpa que estou contestando, así que por favor, cálese. O feito de que a Baño faga dunha forma e nos de outra, cada concello gestiona os seus manifiestos, a súa forma de proceder e a súa organización interna como eles consideran. Eso de que partidarios no outro pleno que era de mal, que utilizan ese sector 900 as institucións. En primeiro lugar, quero que tamén decir que usted dixo que aquí o señor Rajoy chegara como un raposo. Se lle gustaría a usted, señor Feijóo, se lle gustaría a usted chegarlle aos pés ao señor Feijóo como político. Sinto moito, pero é o único que teño que decir, que usted non lle chega ni siquiera aos pés, porque para ser un político que chega a Santa Comba, que está visitando todos os pueblos e todas as comarcas que non o fai o seu presidente autonómico, porque Santa Comba debemos de quedar moi pequenos. E claro, o señor Feijóo nos visitou e non ven como raposo. Ven como político en donde ven a defender os ideales e realmente, hombre, gracias a Dios, hombre, viera a cabeza, e ainda ten vergonza de facelo, non ainda carai, é que usted non ten vergonza ninguna, e usted considera un político, vamos a ver, compórtome, como se comporta este, que aquí realmente está dicindo que realmente eu estou dicindo unha mentira, hai que ser realmente moi bajo de sentimentos e de ética. En segundo lugar, falando do tema en donde impedimos un acto de un partido político que había solicitado o último, efectivamente, aquí que todo o mundo pode solicitar
resultaron multiusos, unha obra de o que queira. Non se lle concediu en ningún momento por escrito, que non sepamos. E concedíaselle a aula vez, si realmente querían facer eso, porque desde a Consellería de Asuntos Sociales estaban pendientes de facer un monólogo que a persona que iba a facer o monólogo co tema da huelga non sabía, non podía justamente decirnos se iba a poder levar a cabo ese monólogo ou non. O que pasa que logo decidiuse que esas huelgas eran unhas horas fora do que sería a celebración de dicho monólogo, por lo que ese monólogo que estaba pendiente de facer realmente se fixo. Era un coincidiu que ben Feijóo. E a esta xente que tiña solicitado un espacio público, se lle concedía un espacio público. O que pasa que se non quiso realizar esa xente porque non lle dou a gana, que non diga que neste concello non se lle deixaba un espacio público, porque aquí hai espacios suficientes para todos os veciños de Santa Comba. O que pasa que, claro, cos caprichos, cada un fai política como lle dá a gana. A pregunta terceira, pois a le contestou a segunda a señora Cancela, a cuarta se le contestei eu tamén por parte da señora Espasandín. Miren, o que dixo usted o que era un recuerdo de un pouco de que era todas as preguntas que había feito mentira. Porque aquí nos trouxo un plan de urbanización que nunca había feito mención a él, nosotros plenos. O que pasa que agora, como estamos en campaña política, quere venderlo usted. Que se un plan de urbanización, home, ademais parece mentira. Acaba de decir que acabamos de facer un contrato menor para un proxecto de urbanización e mobilidade e di que non nos preocupamos nós, que se van a preguntar ustedes de que si facer unhas calles peatonales, de a falar dun aparcadoiro. Oye, o aparcadoiro non vai a ir na zona de urbanización, porque o proxecto que ten que facer de urbanización o señor Cancela non ten nada que ver con eses posibles zonas de aparcamiento da calle Lugo, que realmente, se hai unha zona de helipuertos e se mantén, vai haber unha zona de servicios en el centro de esa urbanización, sí que vai haber unhas vías que as súas correspondientes plazas de aparcamiento. Pero nada, estou contestando eu. É claro, sabe usted moi ben que é unha solicitud, que hai un proxecto que xa se falou. Hai precisamente 3 terrenos que xa temos falado con 3 veciños de Santa Comba para facer un aparcamiento na calle Lugo, que se vai facer paralelo ao mesmo tempo ahora que se vai pavimentar esa calle, pero non é porque ustedes os teñan proposto, se fai uns anos que levamos non sei conversación. E ven usted agora a intentar vendernos aquí, como decir que ustedes solicitaron a senda peatonal para Esmolode. Quero dicir, pero reíase, que aquí que se ríe el último es mejor. Quero dicir que nos xa fai 3 anos. Mire, xa está ben. Se usted é un incompetente e lle fastidia que nosotros pagamos cousas, vale, e que é un incompetente registrado, porque está demostrado que, porque aquí o único que ven a vender é farolas que xa están vendidas antes, porque nos temos aí o correo electrónico que se enviou a infraestructuras en donde se solicitaron non unha, mandaronse a memoria de 1, 2, 3, 4, 5 e 6 sendas peatonales que solicitamos infraestructuras fai máis de 2 anos para que se ejecutaran na medida que eles consideraran, na medida que tuveran fondos. Vale, efectivamente, unha senda peatonal a Desmolode, a senda peatonal que vai a Ponte, a senda peatonal de Ventosa, a do polígono industrial, así como de Mourelle. Sendas peatonales que tenemos pedidas infraestructuras que eles levarán a cabo cando consideren. E non porque veñan ustedes ahora de Salvadores a vender o que escuitaron que nós estábamos facendo e queren quedar ben diante da xente. Home, si, ahora rise, home, vamos a ver. Está copiando moi ben os exemplos do seu señor compañero, porque claro, como ustedes non teñen nada que dar, risa sorna para decir que intentamos aquí hacer as cosas e que os outros son tontos, non. O tema, home, vemos aquí a falar do tema do tampón de Aurelio, por que non arreglaron ustedes? O tapón da señora esta, ali non hai ninguna ponte, é unha señora que tiña unha zona que non había deixado no seu río pasar a acera, e esas son todos procesos que se están tratando de solucionar. E quero dicir que a avenida, a calle Ourense, quero dicir que a calle Ourense non remata na avenida, a calle Ourense, quero recordar que non remata ni na avenida do Brasil, ni remata tampouco na calle Santiago. O do Matadoiro xa ten máis que explicado. A estrada de San Salvador hai 200.000 euros, sí señor, 200.000 euros, porque cando ustedes estuveron, habían 145. E ustedes non se preocuparon de repoñer a cantidad que dicían de 200.000 euros. Pero fui o noso gobierno, despois da moción de censura, en donde nos preocupamos de habilitar a cantidad suficiente, pero ustedes ahora reclaman, pero non se habían preocupado de completar
dar esa cantidad necesaria de económica de 55.000 euros. Por aquí veñen a vender fume, nada máis, mentiras. Fui ustedes que falan, ustedes que fixaron por patrimonio, falan ustedes só de poder. Señor Camaño, estou falando eu, señor Camaño Pasanín, respete o meu turno, mentras que usted falou, respetei non. Entonces, lo que se fai referencia a o que fixaron por patrimonio, que fixaron ustedes no seu ano. Ahora que nós estamos rehabilitando a illa, acóbanse da illa. Pero tuvo que ir a Partido Popular a recordarse de rehabilitar os tres moinhos que quero dicir a verdade, cando faja non está faja completa. Porque mire por onde, claro, viu o letreiro do relojero. Que pasa? Que se costaba moito traballo chegar ao fondo da ruta para ver cal era o moinho das Abreiras. E onde está o moinho da ponte? Home, se fai a ruta, faja completa, home. Non veña aquí a decir ben que me fui a ver o moinho do relojero, pero vamos a ver, home. Pero que está dicindo usted que se cale, porque claro, viu cementos. No, as mentiras días usted. Usted tan cómodo que vai a ir ao primeiro muño e di, bueno, xa non sigo, pero hai que vai salir adiante despois. Realmente, que se cale, usted o único que hai que expulse. E non o vou expulsar porque vai a escutar todo o que teño que decir, porque estou contestando a todas as súas preguntas que usted o que fai é transformar a realidade. E ainda por riba teño que forzar. Mire, e sabe que te digo, vamos a continuar arreglando 3 muños máis. E si, efectivamente, hai unha zona de escombrera que se mantén, pero nin está a nevera como decía usted, porque está ali arriba, está na escombrera que se mantén. Cal esa boca que non estou dando turno de palabra. Queres ver unha foto no obrero? A mí non me tupe usted. O que vostede? A mí non lle di turno de palabra. Entonces, realmente, acordas, por favor, que se quede calar. Se quede calar. Vale, non lle di turno de palabra, vale? Estou simplemente contestando que ahora vamos a falar da illa, ahora que nós empezamos a facer cousas, igual que a detección temperada. Antes estaban en contra, pero como viron que realmente tiña repercusión social, ahora veñen a apoiar. O tema do fútbol será o mismo. O tema da illa, ahora falamos de patrimonio. Desde que nós estamos reconstruindo, intentando recuperar castros, intentando recuperar todos os muiños, intentando recuperar sendas ao largo do río, estamos recuperando o patrimonio natural. Claro, non o fixeron no que estaban, e agora queren reclamar que son as súas ideas, igual que todo o tema do urbanismo. Os desbordamentos das aguas residuales xa os tiñan ustedes. E quero decir unha cousa, que eu sepa, é unha mentira como unha casa. Aquí non hai ninguna de... Pero vamos a ver, señor Camaño, por encima de incompetente un maleducado, pero non sabe calar. Normalmente esa sei que lle fastidia, porque sempre facemos o mismo. Cando nós estamos contestando a realidade que a usted lle molesta, claro, ten que interrumpir para que non se me oiga. Pero bueno, en este momento vaise morir. Porque o que acaba de decir usted ao final ten unha mentira con unha casa. Aquí non hai ninguna deuda de 1.700.000 euros. Porque na nosa gestión que estivemos facendo nestes 3 anos, Terra Galega, xunto con o Partido Popular, conseguimos recuperar ese remanente negativo. E temos hoy un remanente positivo. E efectivamente... Según vostede, tanto é. Home, pois, no remanente que agora mesmo nos encerrou o ejercicio do pasado, pero o remanente positivo que tínhamos de ejercicio anterior era de 800.000 euros, pero sin o pico. A deuda de que ten o Concello xa se levou no presupuesto anterior. E a comida dos maiores, é un gasto que se fai todos os anos, pero non porque esteamos en víspera de eleccións, porque que eu sepa, este gobierno, nos 3 anos que levamos, fixemos a comida de Dios, e o que sepa, non tivemos ninguna campaña electoral, nin no 17, nin no 18, nin no 19. 17, 18, no 19 sí que vamos a ter. Non manipule a verdad, non intente confundir a xente. Estuveron un ano para traballar, non fixeron nada, e ora querense colgar as medallas de todo este equipo. Non, o que pasa que usted, o único que quere é confundir a xente. E fastidialle, nós non nos colgamos as mellores, as medallas. O que pasa que nós non gobernamos ca palabra como muitos que se dedican a falar e nada máis. Nós gobernamos con feitos. E aquí, o que se quero repetir, termino simplemente, que o que nos prometiu aquí o anterior conselleiro era un centro de Alzheimer, non un centro de día. O que pasa que a usted encanta de manipular a información,
dalle rabia porque non fixeron nada, e o que lle fastidia é que todo vaya para diante. Así que, en primeiro lugar, doulle gracias porque aguantara para que lle podera contestar, porque normalmente espere. Non expulsei porque precisamente quería que oír as contestacións. Pensei que iba a ser, xusto co seu compañero marcharse, pero bueno, xa sei que usted non lle interesa contestar, pero non me dixen nada porque non expulsei. E mire por onde vou a levantar o pleno, e moitas gracias a todos os que están aí, que todavía non levantei, non apagues hueles. Simplemente o goberno do Partido Popular e de Terra Galega, que levamos 3 anos gobernando, estamos por e para os nosos veciños, gobernando con feitos, non con aventuras e historias que están no aire e que son promesas sin fundamento. Moitas gracias e boas noches. Ahora sí, por favor, se levanta la sesión.